Bo día a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 29 de maio de 2018 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Aprobación. Se procede a acta da sesión ordinaria celebrada o día 24 de abril de 2018. Unanimidade. Unanimidade, digo. Na acta. Segundo punto. Segundo, proposta de acordo de estimación de recurso de reposición interposto polas organizacións sindicais presentes na Mesa Xeral de Negociación contra a desestimación da proposta de aprobación definitiva do acordo da Mesa Xeral de Negociación de 1 de decembro de 2017 sobre RPT e outros aspectos. Non sei se queren debate. 6 minutos o vocero do Goberno. Eu non vou cubrir o tempo dos 6 minutos, simplemente traixo outra vez a RPT, a Relación para o seu Traballo e o acordo aquí ao Pleno para ratificar a RPT e o acordo anterior, no sentido de aceptando a reclamación que fan os sindicatos firmantes do acordo respecto do punto concreto ese do orden do día no pleno pasado. Non sei, eu non teño máis que dicir. Xa se explicou no pleno anterior, entonces... 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Tócanos de novo falar da RPT e o Partido Popular, primeiro, quere deixar claro e conciso que ante o seu voto negativo que fixo na sesión do pleno anterior, decíamos que non tiñamos nin informe de secretaría, nin conforme ao informe do xefe de Recursos Humanos do secretario e que a documentación que hoxe temos na man e que teñen todos ustedes queda perfectamente acreditado que naquela data daquel pleno non existía ese conforme e aquí o temos na documentación que nos pasan desde Recursos Humanos. Dito isto, hoxe tócanos estimar este recurso que presentan os traballadores e poder darlle viabilidade a esta RPT. Desde logo, non é RPT que houbera feito o grupo de goberno do Partido Popular se tocara gobernar, pero temos o máximo respeto por ela. É un RPT que nace do consenso de todas as forzas sindicais e, por lo tanto, habrán de ser os traballadores que evalúen a labor das forzas sindicais. Ustedes se someten ás súas votacións e, se os traballadores confiaron en ustedes para que os representen, nos vamos dar por boa esa representación. Entendo que están de acordo todas as forzas sindicais, entendo de que os traballadores saen nunha parte importante mellorados e beneficiados e o compromiso do Partido Popular é ca parte débil desta institución. É cos traballadores, que creo que son os que de alguna forma emendan día a día ese mal facer do Goberno e, por lo tanto, nos vamos a abstenernos para que esta moción poda sair adiante, para que esta proposta poda sair adiante. É dicir, xustificamos que non se votara, que votáramos en contra no anterior pleno, porque entendíamos que era un expediente mal feito, un expediente que non cumplía cos mínimos visos de legalidade. Nos pedíamos no anterior pleno que costase un informe do secretario que lle dera validez a isto. A día de hoxe hai que decir que todavía non contamos con ese informe, a pesar de ser pedido no anterior pleno e a pesar de ser pedido por máis dun cuarto dos diputados desta Cámara, pero en cuyo caso contamos con ese conforme que o vamos dar por válido en aras de poder, de alguna maneira, salvaguardar a parte máis débil desta institución. Hoxe, o Partido Popular, como en moitas outras ocasións nesta legislatura, sábese decisivo. Sabemos que recae sobre nós a responsabilidade de que isto poda sair adiante ou non poda sair adiante. E, por tanto,
Nós queremos que, aínda que non é a nosa RPT, e creemos que pode ser francamente mellorable, entendemos que desde o Goberno se fixe un expediente cando menos moi cuestionable. Nós vamos a abstenernos para que isto poda salir adiante e eu espero que en beneficio de todos os traballadores desta institución que son os verdadeiros garantes do bon facer. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Non vou necesitar, non imos necesitar os 6 minutos, simplemente, manifestar que no último pleno, cando veu anteriormente esta proposta, o BNG, igual que fixera o ano pasado, astívose, porque, como en calquer proposta, víanse luces e sombras, pero tamén temos que dicir, e temos que dicirlo claramente, que nos astivemos coa idea ou coa perspectiva de que se iba a aprobar igualmente. É certo que, inda que votáramos a favor, tampouco se aprobaría. Pero, en todo caso, foi para nós unha sorpresa que non se aprobara. Digo luces e sombras, e ten as sombras, xa se expuxemos naquele momento, co cal xa non hai que falar para nada máis diso, pero si ten luces que eu creo que convén ou que é positivo que se aprobe, sobre todo no referente ás condicións de traballo, ás condicións laborais, ás salariais, daqueles traballadores desa institución que menos cobran, non os dos postos de entrada. Co cal parece moi importante que, debido a eso e a algunha cuestión máis, que é fundamental que isto pase para diante. Vamos cambiar o voto, no canto de absternos vamos votar a favor, en todo caso, para que quede claro o noso compromiso, que non quede ninguna dúbida de que estamos, neste caso, ca proposta que emana dos representantes dos traballadores que son os sindicatos. Dicindo, claro, lóxicamente, que non é tampouco a RPT que probablemente fixera o BNG se tuvera responsabilidades de goberno nesa área, pero, ainda así, as cousas positivas fan que, neste caso, para deixar clara a nosa postura, votemos a favor deste recurso. 6 minutos o vocero do non escrito. Gracias, señor presidente, por darme a palabra. Non me deu en ningún tipo sin ningún tipo de razón no pleno anterior. Non me deixou falar cando se debatiu a RPT fai 2 meses e non me permitiu explicar o meu voto. Voto que parece ser, polo que ocorre hoxe, a pesar de que non cambia nada na RPT, que a RPT é a mesma, lles valeu a ustedes para expulsarme do Partido Socialista porque eu votaba co Partido Popular. Parece ser que non era así. Eu votaba o mismo que vou votar hoxe e os outros cambian. Xa ve, a vida é dura, pero, é o que hai. Vamos a centrarnos no tema da RPT. Todos conocemos que hubo unha primeira exposición da RPT. En esa RPT, eu creo que incluso hubo unanimidade. Había unha proposta que amparaban todos os sindicatos, non había razón algunha para votar en contra desa proposta. Pasado esa aprobación, exposta ao público e aos intereses dos funcionarios, obviamente apareceron un número importante de reclamacións, algunhas delas con acusacións graves que eu creo que persisten, están todavía neste documento, co cual, permítanme, pero empezo a pensar que algo ule a podrido aquí cando, sin cambio algún, se permiten cambios de actitude e de votos. Eso quere decir que as presións foron grandes, as presións son importantes, son legítimas e son lícitas que os traballadores e os seus representantes fagan presións e cada un trate de mellorar entre 400 e 500 funcionarios a súa situación personal, pero obviamente quizás a liberdade que eu gozo hoxe que non tiña antes, porque eu amparei tamén RPTs anteriores, incluso en 2015 me parece que votei en Mastuben, pero estamos na segunda fase de 2015-2018 e volveremos a ver dentro de 2 anos probablemente, estemos aquí ou non estemos, a terceira fase desa RPT que busca basicamente favorecer a los buenos e machacar a los malos. Favorecer a los que máis tienen e perjudicar a los que menos tienen. Despois preséntase, eu xa obviamente non pedín un informe do secretario, informe que, por certo, non comparto non comparto en ningún momento todo o que se dice nese informe para justificar outra vez volver traer este RPT. En primeiro lugar, o recurso parte dun error conceptual bastante importante, e é considerar que o acordo da modificación de RPT deriva dun acordo adoptado na Mesa Xeral de Negociación. As relacións de postos de traballo e, como consecuencia, as súas modificacións son un instrumento técnico de ordenación personal e de racionalización das estruturas administrativas de acordo cas necesidades dos servicios. Mediante as que se determinan as necesidades de persoal, se definen os requisitos exigidos para o desempeño dos postos de traballo e se clasifican cada un deles.
Así, pois, a finalidade principal é a ordenación do personal e a racionalización das estruturas administrativas, sin negar por elo que deba ser sometida a negociación sindical, que non a aprobación. Xa que a mesma será, en calquer caso, competencia inexcusable do Pleno da Diputación Provincial, algo que aquí se cuestiona no informe de Secretaría, dando a entender que, aprobado polos sindicatos, o Pleno só ten que decir amén. Esta puntualización é importante xa que a negociación cos sindicatos para a modificación de RPT forma parte do procedimento, pero non ten categoría superior a de mero trámite. Nin sequera exixe de algunha aprobación vinculante pola parte sindical e en ningún caso é orixen, causa ou finalidade última do procedimento. Da lectura do recurso dedúcese como argumento principal que, aprobada a modificación en mesa de negociación, a súa aprobación definitiva só debería depender dos análises de legalidade ou técnico e que é inoportuno todo debate político, algo que este diputado, desde logo, non comparte. De ser isto certo, a normativa de aplicación debería ser outra moi distinta actualmente vixente, normativa que en realidad difiere en moito do deseado polos recurrentes. Al otorgar a competencia para unha aprobación definitiva ao Pleno da Corporación Local, que é un órgano de naturaleza marcadamente política. Hasta tal punto chega a confusión dos recurrentes no seu recurso que expoñen que o Servicio de Recursos Humanos é o órgano técnico donde se solventan as alegacións presentadas e reclamacións obxecto de análisis. O órgano competente para resolver ou solventar as alegacións ou reclamacións presentadas non é outro que o Pleno da Diputación, correspondendo, se cabe, ao Servicio de Recursos Humanos, ao sumo informar sobre as mesmas. Non se pode obviar que a proposta presentada para a súa aprobación inicial e a proposta presentada para a súa aprobación definitiva diferen notablemente. Tal diferencia é consecuencia das reclamacións e suxerencias presentadas. Algúnas delas nin tan siquiera resoltas, como é o caso da modificación ou eliminación da carreira horizontal nos términos da proposta. En consecuencia, sendo as propostas distintas, non se produce ningunha incongruencia de ningún tipo por un cambio do sentido do voto, xa que nos encontramos ante propostas que difieren notablemente e que, además, existen reclamacións e suxerencias non admitidas. Por último, e non menos importante, que sentido ten aprobar unha relación de postos de traballo que a propia proposta reconocía naquel momento non podería de ser de aplicación na súa totalidade e que, ademais, estaría afectada pola normativa presupuestaria de inminente aplicación e en trámite que, en principio, parecía ser que iba a discurrir todo normalmente, pero que últimamente volveuse a complicar co tema da moción de censura, co cual non sabemos se isto se poderá levar a cabo ou non. En resumen, tal premura para a súa aprobación non se entende se temos en conta que a propia proposta reconoce que a súa aplicación será parcial e paulatina, pero non se aclaran os criterios para establecer o orden de relación na súa aplicación. Que postos ou servicios primeiro? Canto? Cando? Existen suxerencias non informadas nin resoltas na proposta sometida a aprobación definitiva. Estáse, como dixen antes, aprobando a Lei de Presupostos Xerais do Estado, normativa que afecta directamente a esta proposta. Encontrámonos ao final dunha legislatura e a RPT, recordamos, é instrumento técnico de relación de personal e de racionalización das estruturas administrativas da entidade. Xa fixemos outra cousa parecida en 2015. Vámonos a repetir e aumentar en 2018. Carece de sentido, señor presidente, carece de sentido a aprobación de propostas inaplicables íntegramente en esta legislatura, que, o mellor dos casos, quedarían demorados na súa aplicación, representando realmente un esforzo impropio de condicionar unha seguinte legislatura. Obviamente, eu tive unha reunión con sindicatos, nesa reunión que eu lles agradezco profundamente, porque, ao fin e ao cabo, son un 25avo desta corporación. Nela, eu paseilles un documento de propostas, que dixeron que non había posibilidade de cambio algún. No seguinte turno, lereinas, porque non me dá tempo neste, e quero que consten en acta. Dito isto, eu creo que é un error que os grupos desta corporación que votaron en contra anteriormente, ahora callan cambiando o voto,
é un elemento importante que as maiores críticas a esta RPT que partiron do Bloque Nacionalista Galego resulta que ahora se hayan cambiado e hayan dito, repito, algo cule mal aquí. Gracias, señor presidente. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, eu no pleno non veño a debatir a RPT con un político. A RPT negociase, faise e debátese cos traballadores. A RPT, o acordo en sí da mesa de negociación. Entonces, non entendo que quixo facer con este alegato o diputado non adscrito, salvo justificar que votou en contra para ver se o votaban dunha vez do Partido Socialista, porque, claro, xa non, por máis que fixera non o daban votado, entonces supoño que foi por eso por o que fixo. Eu entendo que eso non me merece máis comentarios, de verdad. A negociación transcurriu con todas as garantías, os informes que hai sobre a RPT e sobre o que aquí se acorda ten todas as garantías. As reclamacións que fixeron os diferentes traballadores afectados pola RPT trouxéronse á mesa e, lógicamente, nós aprobámolas, unhas, outras non, é dicir, algunha aceptouse porque merecía ser aceptada según a Comisión de Control deste RPT, etc. É dicir, leva todos os amenitos. Nós non modificamos un ápice a proposta de acordo inicial na que unhos votaron a favor, caso do non adscrito, outros estuveron, mantuveron a abstención e outros na seguinte votaron en contra, aludindo a unha serie de informes. Os informes están aí, eu non entro agora, non quero entrar en que se chegaron o día 10 ou o día 11, os informes están aí, son exactamente os mesmos que había, entonces a responsabilidade nosa é aprobar a RPT. E iso é o responsable. Votar agora o mismo que votamos na primeira vez que se trouxe ao pleno. Lógicamente, pois non é a RPT que farían outros. Pois seguramente, claro. Se fora así, non serían diferentes partidos os que gobernan as administracións. Nós entendemos que esta é a RPT que nos dá o instrumento necesario para gobernar a Diputación de cara ao servicio que lle temos que facer aos veciños. E, ao mesmo tempo, conformar unhos criterios de avaliación do traballo e dos puestos de traballo que non perjudica aos traballadores, que beneficie aos traballadores. Non comparto para nada a aseveración esta de que sempre cobran os mismos. Non. Este é precisamente todo o contrario. Eso, cuidáronse moitos sindicatos de facelo así, pero nós estábamos de acordo con isto. É dicir, os traballadores máis baixos son os que melloran máis. Non me vale ese discurso. Os traballadores han de valorar en cada momento, pero han de valorar. De que non se podía cumplir, porque non, quedaba claro tamén no texto da proposta de que, lógicamente, se hai unha cuestión de presupuestos que non se dá conformado, pois tocaralle cando lle toque, pero que sí que se vai a cumplir este RPT. Vai rematando. Básicamente é o que teño que decir, non teño que decir máis nada. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Señor Sotuela, cando mínimo, decía usted, eu non entro os seus informes chegaron antes ou chegaron despois. Ten aí que o documento. O pleno foi o 27 de abril, cando este grupo se posicionou por faltar ese informe xurídico do secretario co voto en contra, cando a nosa voluntad era outra. Isto aprobase inicialmente o día 1 de diciembre e o Partido Popular facilita a súa aprobación ca súa abstención. Os informes non chegaron o día 10 ou o día 12, non. Os informes chegaron o día 15 de maio ás 12:56. Simplemente aclararlle iso por non entrar en máis matices. Efectivamente, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular
na anterior sesión, onde lle tiñamos que dar a aprobación definitiva, fomos moi críticos. Nós non fomos críticos que a RPT. A RPT entendemos que é unha negociación entre as forzas sindicales que representan legalmente os traballadores, e que deron a súa confianza e ao Goberno. Non é a nosa RPT, creemos que é francamente mellorable, se non entrábamos no que era o expediente que instruiu o Goberno. O expediente é francamente mellorable, o expediente, a verdade que ten moitas eivas, pero o Grupo Popular é un partido que, aínda estando na oposición, e despois de aclarar o voto os distintos grupos, temos que pensar que o que nos fagamos hoxe é definitivo. O que faga o Partido Popular, se vota en contra, é derrogar esta RPT e, por lo tanto, entendemos que os traballadores non merecen eso. Os traballadores non poden pagar o desgoberno desta institución. Non poden pagar que o equipo de goberno sea incapaz de negociar cos grupos e sacar unha proposta adiante. Entonces, temos que utilizar unha dosis importante de corazón e aparcar un pouco a razón, porque a razón nos levaría a seguir mantendo o voto negativo, pero non podemos, por poñer en evidencia as malas accións e as malas formas do goberno, castigar os traballadores. Pensamos que os traballadores están a un nivel moi alto, representaron sempre esta institución con lealtad, con dignidade, e nós, cando haxa que estar no apoio da defensa dos dereitos dos traballadores, vamos estar aí, aínda a pesar das flaquezas do goberno. Por lo tanto, redundo no noso compromiso de que iso salga adiante, sabendo que o noso voto é necesario e imprescindible, pero somos un partido que, aínda que hoxe nos toca estar na oposición, entendemos e aspiramos a poder ser goberno, entendemos que temos que ter unha responsabilidade cos traballadores e, por lo tanto, aínda que non é a nosa RPT e aínda que entendemos que o goberno pudo facer francamente mellor, nalgún momento eu xa dudei se ustedes tiñan interés en aprobalo ou non, porque se realmente tiñan interés en aprobala, deberon instruir o expediente dunha forma máis clara e dirixente e, desde logo, haber negociado máis cos grupos políticos, cousa que tuveron que facer os traballadores. Por lo tanto, remato felicitando a todos os traballadores e forzas sindicais desta institución, porque vai a salir esta mellora na avaliación dos seus postos de traballo e animalos a seguir traballando para que o desgoberno desta Diputación o podan seguir paliando eles. Moitas gracias. 3 minutos, Valdega. 3 minutos o no escrito. Gracias, señor presidente. Como informaba nesa reunión, eu trasladeilles que quero, ademais, deixarlle unha copia, por favor, ao secretario, para que conste en acta. E outra, deixei outra delia tamén. Unha secretaria, deixei outra delia. Pasáuselle unha serie de propostas que, se era posible revisar ese RPT, eu estaría disposto a cambiar o meu voto. Entre eles se figuran a igualdade de proporcionalidade retributiva. Igualdade significa que o mismo complemento de destino, mismo complemento específico, proporcionalidade a salvos de ciose e en casos moi justificados, penosidade, riesgos no puesto de traballo, a maior complemento de destino, maior complemento específico, un puesto con menor nivel de complemento de destino non pode ter un complemento específico maior ao do posto con superior complemento de destino, carreira horizontal sí, pero ten que representar unha mellora real para todo o personal, eso que dixo o portavoz do Partido Socialista de que os máis baixos mellor, veña Dios e o vexa, e o tempo yo vai a dicir. Se entran os presupostos, pode ser que sí, pero se non entran, os máis baixos vanse quedar ao final, como sempre, e últimos. As retribucións das categorías de entrada teñen que ser as que existían antes da aplicación da carreira horizontal, aí va explicado o nivel de complemento de destino e o complemento específico. Ascenso na carreira horizontal basado en criterios objetivos, horas de formación, cursos de experiencia, non basado en criterios subxectivos, evaluación de desempeño, productividade otorgada, parentesco, etc. Coherencia con retribucións de outras diputacións provinciales, ibelles un pequeno explicación, sobre todo unhos postos moi concretos que hai unhas diferencias xa nestes momentos de recursos e de medios importantes, que en algúns casos pode chegar aos 15.000 euros a maiores, que non os cobra un desos dos máis baixos que decía o portavoz do Partido Socialista. Implantación da nova RPT, no suposto de que a implantación non se poda realizar íntegramente, como se preveía no informe de intervención, por limitación de calquer tipo. A aplicación parcial faríase empezando polos subgrupos de menor a maior, é dicir, adaptacións retributivas do grupo E,
adaptacións retributivas do subgrupo C2, adaptacións retributivas do subgrupo C1, adaptacións retributivas do subgrupo A2, adaptacións retributivas do subgrupo A1. Pedíase tamén como información que circula por aí, teñen, pero que gardan como oro ou paño no servizo de personal e cando os grupos políticos incluso piden esa documentación ya negan, que interés terán en negar unha RPT nominativa onde figuren tantos postos como as persoas que os ocupan. Algo deso quere dicir. E repito, isto non empezou agora, isto empezou en 2015 e continúa e voulles a dicir que continuará. Eu lamento moito non poder apoiar, eu sei que hai traballadores que obviamente melloran moito, pero estamos a falar do conxunto e non de casos personales. Incluso podía dicir que hai temas que me afectan personalmente pola relación especial que teño con algún traballador, pero a miña función en este momento non é iso, sino defender a coherencia dunha RPT obxectiva, con criterios obxectivos, que defenda por igual os intereses de todo o mundo e non os intereses particulares dunha élite desta Diputación Provincial. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Quedoulle moi ben o último, pero non lle ten nada de verdad. Quedoulle moi ben o último, pero non lle ten nada de verdad. Primeiro nada dicir, bueno, benvidos á coherencia a todos, porque nós, de momento, mantemos o mesmo acuerdo, a mesma votación e o mesmo. O Bloque tamén, polo que se ve, porque, fixo así, o Partido Popular, vamos, só lle falta pedir que os traballadores os aplaudan porque agora permiten que se aprobe. Non, hai que, coño, é que iso é o que había que haber feito o primeiro día, e non acollerse aos caprichos de un diputado de, como isto non va como a mí me gusta, lo tiro e me aprovecho da circunstancia. Bueno, pois non é así, non é así. E en cuanto a todo o discurso que nos soltou aquí, pois moi ben, pero, oiga, iso é o que é un negocio. Na RPT foi pena que cando estaba no Partido Socialista non houbera dito que quería vir á mesa de negociación, houbera levado o pedí, e houbera usted negociado todo eso que está dicindo aí, hasta o da carreira horizontal. Tiene narices que dispor de cuántos anos levamos con isto xa? É dicir, xa na primeira etapa miña como diputado provincial se creou a carreira horizontal. Non é de onte do 15, do 2015, non, é de moito antes. Iso está feito de moito tempo. É dicir, non interesaba porque había que buscar unha disculpa para darlle leña ao Partido Socialista. Iso é o que lle pasou ao diputado nun escrito. O tempo dá e quita razóns, e aí está, xa non las está dando, Que non lle importa todo o demais, está claro, senón eu non creo que fora tan pouco coherente de non pedir pos traballadores o mesmo que está pedindo PEL. Porque, home, non se nos escapa o que vimos na prensa estes días, que acabamos de poñernos un bon sueldo no Consello de Administración de Suprusa. Depois falaremos deso. Vamos, é que isto non ten pés nin cabeza. É ganas de tocar eso. E non vou seguir falando porque entonces voume cantar a boca e non quero dicir. Vamos a intentar aprobar isto dunha vez definitiva xa por todas. Señor presidente, por alusións. Mire, usted xa tuvo o seu turno de intervención. Hombre, eu creo que hai unha alusión clara a un sueldo político que non ten nada que ver cos sueldos administrativos de aquí. Eu creo que está avisado xa de anterioridade. É unha... Hombre, señor presidente... Tuvo o seu turno como tuveron os demais. Hombre, pero non houve unha alusión... Retiro a palabra. É a primeira vez que o viso. Eu creo que alusións deste tipo debíanas de evitar. Retiro a palabra. Porque eu non digo nada das dedicacións exclusivas que teñen... Si vemos que tal, retiro. Retiro a palabra. Non retire nada, pero pensa as cousas... Señor diputado... Non hai problema ningún para debatir o sueldo de Suplusa, que primeiro non cobra nadie. Señor diputado... Todavía non cobrou nadie, e xa veremos se cobra. Mira, é a terceira vez que o viso. De verdad, vai para fora. De acordo? Pídolle que conteña os seus diputados. Por favor, retírese. Retírese, por favor. Retírese do pleno, faga favor. Avisei-no 3 veces. Levo avisado moitas veces. Retírese do pleno, faga favor. Retírese do pleno. É a terceira vez que o aviso. E non aviso máis. Necesito voto para a posteridade. Eu creo que isto é indecente. Non é increíble. É que usted non respeta a naide.
E xa está ben. Hubo unha solución Xa está ben, levo avisado moitas veces. Non Hubo unha solución retírese do pleno. Que non respeta usted non lle din a palabra a este pleno. Retírese do pleno, faga Que favor. non me vou, hombre, traiga a Guardia Civil. Pois habrá que chamar a Guardia Civil. Pois non ten a palabra máis neste pleno. Tamén o digo claramente. Unha historia. A estimación do recurso máis a aprobación definitiva do acordo, non? Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a RPT. Terceiro punto. Terceiro, proposta de aprobación se procede do Plan Único de Cooperación cos Concellos. 6 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señor presidente. Buenos días a todos, diputados, medios de comunicación, amigos e amigas presentes neste salón de plenos. Este Goberno provincial trae a sesión plenaria de hoxe o conxunto de actuacións do Plan Único 2018 que levamos aos 17 concellos lucenses, co obxectivo de mellorar a calidade de vida dos máis de 300.000 veciños da nosa provincia dentro da nosa aposta por unha Diputación coas persoas social e rural. Trátase de actuacións de 21 millóns de euros da Diputación que achegamos a todos os municipios de xeito obxectivo, atendendo a superficie, poboación, índice de envellecemento ou núcleos poblacionais de cada concello. Son actuacións que responden a diferentes necesidades dos municipios da nosa provincia, respectando, como sempre defendemos e facemos desde o Goberno provincial, a autonomía local. En base a todo isto, o resumo do conxunto de actuacións dos 21 millóns é o seguinte, o que lles paso a detallar. Perdón. En base a todo 14,4 millóns que representan o 68,5% do total de fondos que achegamos ao Plan Único 2018 son para a execución dunhas 310 obras ou dotación de servicios públicos. Máis de 3,5 millóns de euros son para a xeración de 240 novos empregos. 1,8 millóns son para o financiamento de 200.000 horas de atención profesional aos nosos maiores a través do servicio a domicilio das persoas non dependentes. Uns 420.000 euros son para a celebración de 79 citas turísticas, outros 400.000 para 44 culturais e 266.000 para 82 deportivas. Isto supón un investimento de máis de 1 millón de euros para contribuir á dinamización social e económica dos concellos mediante unhas 250 actividades en impulso do turismo, da cultura e do deporte. 140.000 euros son para o reforzo da administración electrónica nos municipios. E, finalmente, sobre o mantemento dos grupos de protección civil, unha das novas liñas incluídas no Plan Único 2018 que xurdiu como resposta do presidente á petición que lle trasladaron persoalmente os propios voluntarios deste servicio, tras o recorte do 50% da axuda que percibían da Xunta, decir que 11 concellos, concretamente Guitiriz, Lorenzá, Mondoñedo, Negueira de Muñiz, Ourol, Palas de Rei, Pol, a Ponte Nova, Ribas do Sil, Trabada e a Xermade se sumaron a esta liña e solicitaron 31.000 euros os que se lles conceden. Todo isto, como decía, o resumo das actuacións do Plan Único 2018 que presentamos a este pleno para a súa aprobación agardando unanimidade de todos os grupos. Neste senso, quero poñer en coñecemento da Corporación e, por suposto, de toda a ciudadanía que de aprobar hoxe esta programación acadaremos nestes 2 anos e medio que levamos ao frente do Goberno provincial un investimento de 52 millóns de euros só a través das programacións que decidimos incluir hoxe no coñecido como Plan Único.
É dicir, sen ter en conta, polo tanto, as restantes actuacións, programas ou axudas que ofrecemos a maiores. Todas elas, ou no seu conxunto, dirixidas, como sempre, defendemos dende este Goberno provincial a mellorar por igual a calidade de vida dos máis de 300.000 veciños dos 67 concellos desta provincia. Foron 11 millóns no ano 2016. Como lembrarán, ese ano non fixemos baixo paraguas do Plan Único, senón que a programación foi individual, como no POS, SAP, de Pumprego, plans de aforro enerxético, plan de administración electrónica, axudas para a cultura ou deporte, entre outras, que fomos aprobando na súa maioría en Xunta de Goberno e ofrecendo aos concellos. Todas foron para os mesmos fins do Plan Único que hoxe, e cunha distribución de fondos totalmente obxectiva, empregando xa por aquel entonces os mesmos criterios da actualidade que decidiu establecer, como digo, no ano 2016 o presidente desta Diputación Provincial para cada unha destas programacións. O ano pasado acadamos uns 20 millóns para estes fins. Destinamos 10 millóns do propio orzamento do 2017 e outros 10 remanentes. Ademais, no ano 2017 foi cando engrosamos a totalidade da programación no coñecido como hoy Plan Único. Este ano facemos algo semellante. Aumentamos os fondos procedentes do presupuesto da Diputación para 2018 con 11 millóns e incorporamos outros 10 de remanentes, tal e como dende este Goberno provincial propoñemos aprobar no seguinte punto da orde do día do pleno de hoxe. Polo tanto, como apuntaba anteriormente, insisto que de aprobarse este o seguinte punto da orde do día do pleno que propoñemos, nos 2 anos e medio que levamos ao frente deste Goberno provincial, acadaremos un investimento de 52 millóns de euros mediante as 3 edicións das programacións que incluye hoxe o Plan Único. Isto permitirá-nos financiar un total de máis de 1.200 obras de mellora ou dotación de servicios públicos nos 67 concellos, 760 novos postos de traballo mediante o DEPO Emprego cos que reforzar, ademais, as prestacións públicas municipais, 640.000 horas de atención profesional aos nosos maiores co servicio a domicilio a persoas non dependentes, ou unhas 1.800 iniciativas turísticas, culturais e deportivas que contribuirán á dinamización e contribuyen á dinamización social e económica do territorio lugués. Para rematar, e co permiso do señor presidente, quero destacar que dende este Goberno provincial que preside Darío Campos nos sentimos moi satisfechos de ter conseguido nos 2 anos e medio que levamos ao frente do Executivo desta institución que hoxe a Deputación de Lugo sea a administración que lidera a obra pública na provincia, a administración que máis inviste en políticas activas de xeración directa de emprego, así como a administración que por excelencia está a impulsar o turismo, a cultura e o deporte no conxunto do territorio lugués. Como sempre di o noso presidente, a Diputación é hoxe un motor económico. Contribuímos a isto co Plan Único 2018 que este Goberno provincial presenta ao Pleno hoxe para a súa aprobación. E agora finalizo apuntando un último feito. Prácticamente todas e cada unha das actuacións que vemos nos concellos da nosa provincia, principalmente nos máis pequenos, que son os que teñen menos recursos, proveñen precisamente da Diputación de Lugo. Non hai un solo municipio dos 67 que non se estean desenvolvendo iniciativas, programacións, plans ou axudas que ofrecemos desde o Goberno provincial. Lugo está a sobrevivir gracias á Diputación. Pero como compañeros da corporación isto non é suficiente, Lugo e os lucenses merecemos o mesmo trato que o resto das provincias de Galicia e do Estado. Por isto debemos reclamar as principais institucións do país, Xunta de Galicia, con un orzamento de 10.000 millóns de euros ou o Goberno Central con 400.000, investimentos públicos que melloren a calidade de vida dos máis de 300.000 lucenses dos 67 concellos. Desde hai moito tempo isto non está a suceder e é de xusticia facelo, pois todos os cidadáns, todos pagamos os nosos impostos e, polo tanto, temos dereito a recibir os fondos públicos das distintas administracións
do país. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Creo que non imos necesitalos, dado que é un tema que xa está moi manido. Lóxicamente, unha vez que defendemos a aprobación do Plan Único no seu momento, incluso neste caso que apoiamos os orzamentos, pois non tería sentido neste momento votar en contra desta proposta, co cal aproveito xa para anunciar o noso voto favorable. En todo caso, simplemente manifestar ou matizar dúas cousas. Primeiro, que dende o BNG pensamos, e tal como diremos no punto seguinte, que esta cantidade que se incorpora dos remanentes ao Plan Único podría terse incrementado, había máis fondos, máis remanentes para poder incrementar a cuantía do Plan Único e, por tanto, que os concellos recibiran máis cartos. E, por outra banda, o que temos dito tamén aquí en moitas ocasións, que non nos cansaremos de recalcar, que nos gustaría que cando o Partido Socialista ou o Partido Popular gobernan con maioría absoluta, sexa onde sexa, aplicaran os mesmos criterios, non? Porque sempre é injusto que neste caso as diputacións de Pontevedra, Coruña e Lugo utilicen este sistema para repartir os cartos públicos, pero logo, cando non se ven obligados por os equilibrios políticos nas distintas administracións, non se fai e dedícanse a repartir dunha forma sectaria e completamente, por motivos estrictamente políticos electorais, os cartos que son de todos e, por tanto, non todos reciben por igual. Insisto, incrementalo máis e, para resumir, incrementar máis os fondos do Plan Único e que señan que esta filosofía de reparto de diñeiro dos fondos públicos se estenda a todas e cada unha das administracións, seña cal seña o nivel destes. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Moi bo día a todos. Se hai que contextualizar o cambio de rumbo desta institución sobre o reparto de fondos, especialmente sobre a colaboración e a cooperación cos concellos, é, sin dúbida, o día 27 de xuño do 2016. Nese acordo, en donde unhos compromisos se asumían e se asinaban por parte do que todavía hoxe o presidente desta institución, Darío Campos Conde, don Álvaro Santos Ramos, quen lles fala, e don Manuel Martínez Núñez, chegaban a materializarse un compromiso de que os concellos iban a estar no catálogo de prioridades desta institución, non só cuantitativamente, senón tamén cualitativamente. Foi un acordo con altura de miras que paréceme, facemos unha valoración positiva e constructiva, pero que desgraciadamente non chega a ser a razón fundamental para que o deputado que presenta o Plan Único no día de hoxe non perda a ocasión para seguir con esa mala praxis de criticar todo aquilo que non goberna o partido que gobernan neste momento o deputado que defendeu a proposta por parte do Goberno. E vamos a explicarnos. Hoxe, sen dúbida, a pesar de ser un pleno francamente difícil, e non só por os asuntos que se debateron hasta a data, sino polos que están a debatir, si había algún acordo que debería de ter o deputado que o defendese a altura de miras e elegancia e evitar o debate e a confrontación, sen dúbida é o Plan Único. E por que faigo esta aportación? En primer lugar, porque sería absolutamente injusto que un partido político se atribuíse este logro, porque é indudable que foi gracias á xenerosidade nos acordos de todos, e por que non dicilo no que hoxe o deputado non adscrito, porque é indudable que se estivera integrado no Partido Socialista, a forma do goberno sería a mesma que tivo o señor Besteiro. Vostede sabe o ben que non en vano como agradecemento hasta lle puxo nome ao campo de fútbol. Por certo, permítame esta opinión personal, unha decisión un pouco elegante. A Xunta de Galicia, organismo que tanto ansían, xa ansiaba o presidente anterior, e por ahora non o conseguiu, e agardo que ustedes tampouco o consigan. Invierte máis na nosa provincia, só en dependencia, que todo o orzamento que ten esta institución. Sube dos 25 millóns de euros. Presumir, aínda que son a primeira que digo que hai que poñelo en valor,
do Plan Único como un mecanismo absolutamente excepcional nesta provincia só pode obedecer a dúas razóns. A un profundo descoñecemento do Fondo de Compensación Local que a Comunidade Autónoma defende dende o ano 2002, das únicas 3 comunidades autónomas de España, ou unha clara intención de faltar á verdade e de transversar a realidade. E, indudablemente, o que hoxe tiña que ser un punto absolutamente conciliador, porque, por fin, non vamos a enumerar as veces que se pediu que se cumplise o reglamento de servicio de axuda no fogar do ano 12, que esta institución incumplía ca complicidade do Bloque Nacionalista Galego e instaurada absolutamente na insumisión, mentres que outras deputacións de Galicia si achegaban a parte que lle correspondía. Non vamos a enumerar as veces que se levou a esta sesión plenaria por parte do grupo que represento a petición de se incrementara o plan de obras e servicios. Non se conseguiu hasta o ano 2016, por unha razón, non porque non viran antes as necesidades, claro que as vían, non só as vían, sino que se intentaban aproveitar delas políticamente, senón porque non lles quedou outro remedio. E dito iso, que podemos acreditar non con palabras, con céntimos e con documentos, somente quero anunciar o noso voto favorable, dicir que o seguiremos mellorando cada vez que temos a ocasión dunha maneira responsable e constructiva, non como fan, por exemplo, os seus grupos en aqueles lugares en donde gobernando o Partido Popular en minoría se lles bloquea constantemente orzamentos e propostas constructivas para a provincia buscando ese cortoplacismo do rédito político. Nos non. Intentamos apartar aquilo que non nos gusta, incluso a veces que nos gusta moi pouco ou non nos gusta nada, e buscar a maneira de que esta institución teña visos de normalidade. Moi difícil, non? Porque é evidente que todo o que pasou este ano senta precedentes do que nunca debe ocurrir nunha corporación, senta precedentes, pois, bueno, que lle vou a decir despois do que acabamos de escoitar xa no punto 1. Agora, o Partido Popular e o Grupo Provincial do Partido Popular ten a responsabilidade que ten. Neste caso, ten unha responsabilidade moi importante no Plan Único. Agradecemos a altura de miras do presidente, a capacidade de negociación que demostra non sempre, botámola moitas veces en falta, pero é verdade que cando a pon en riba da mesa intentamos aproveitar, especialmente o que se bota en falta é humildade e verdades, porque hasta agora perdeu vostede a ocasión no primer punto de con humildade, decir que participaron na construción dunha institución distinta. Logo, se o dixera así, hasta eu evitaría decir que o fixeron porque non lles quedou outro remedio e nos aplaudiríamos no que é un investimento para a provincia de 21 millóns de euros, que no Fondo de Compensación Local deste ano, casualmente, chega a mesma cantidade. Se sumamos o Fondo de Compensación Local, porque vostede cuantifica dende o 2016. A Xunta de Galicia pode cuantificalo dende moito antes. E por igual, con uns criterios absolutamente obxectivos: número de habitantes, persoas maiores de 65 anos e superficie ou núcleos de población. Un instrumento necesario. No momento en que gobernaba o besteirismo nesta institución, vamos a calificalo de imprescindible, vostede sabe o ben que era alcalde, e a partir de aí sigamos mellorando a provincia. Sempre, todo hai que dicilo, e aí faigolle unha pequena matización ao Bloque Nacionalista Galego con un marxen de actuación para quen presida a institución, porque é indudable que se convertimos a Deputación Provincial nunha mera calculadora de reparto económico para os concellos, pois indudablemente non terá un proxecto de provincia que tanto necesita e ten que ter ao seu marxen de actuación co seu correspondente orzamento. Pero digo isto, máis altura de miras, deixen de obsesionarse ca Xunta de Galicia, creo que teñen bastante con atender o que hai dentro das competencias desta institución e seguramente teremos debates moito máis agradables que nun escenario de cordialidade
será benvido polos veciños que nesta institución falle boa falta. O vocero do Goberno. Señor presidente, olvidouse da miña palabra. Usted está expulsado do pleno, pode estar aí, pero creo que todas as... Nin ten a palabra, nin pode votar. Como no chiste, 3 veces alto, non? Se quere chamamos o... Bueno, sí, eu creo que debía chamalos porque... Usted quere espectáculo. Ahora, e non lle vou a dar. Ahora entendo claramente por que usted o primeiro presidente desta Diputación e ten o honor de ser Darío I o reprobado. Gracias. Siga mantendo a maioría a base de golpes de Estado e de quitarlle a palabra e os dereitos aos diputados desta institución. Bos días. 3 minutos o vocero do Goberno. Porque permítame que faiga unha aclaración no que vai a ser o desenvolvemento desta sesión plenaria. O deputado non adscrito retirouse a palabra ou non se lle vai a permitir votar nos asuntos do pleno? Eu creo que o deputado non adscrito avisei 3 veces e está expulsado do pleno e así creo que vai constar en acta porque me parece que é lógico, ademais, creo que avisei 3 veces, que non é a primeira vez que ocorre isto e é a cuarta ou quinta vez que falta o respeto neste sentido e iso non lle vou consentir nin a él nin a naide. Bueno, eu vai por diante que non escoitei faltas de respeto, pero se lle vai a impedir a votación a un compañeiro, algo sin precedentes, creo que non se fixo dende que se constituíu esta institución, si lle anuncio que este grupo votará o plan único, porque foi informado posterior a esa vez, e abandonaremos o pleno tamén, obviamente. Non podemos permitir ter maiorías que non nos dá a representación desta institución. Vamos a ver, é que iso non ten nada que ver unha cousa que a outra. Eu creo que non ten nada que ver unha cousa que a outra. Eu creo que está avisado e requete avisado. Se queren abandonar o pleno, abandone, é cousa súa. 3 minutos. Gracias de novo, señor presidente. Señora Candia, non era a miña intención para nada facer unha intervención beligerante co seu partido. Usted, cada vez que intervén nesta sala, ten a costumbre de decir que ustedes son 12, nosotros éramos 11 e agora xa quedamos 10, non? Entonces, esa é unha constante na súa intervención permanentemente nesta sala. O único que dixen que quen promove é o presidente da Diputación, quen põe os temas encima da mesa é o presidente da Diputación, e, lógicamente, fruto desa voluntad do presidente da Diputación, sale un plan único, que ben é verdad que entre todos o negociaron e todos estamos de acordo en que isto sale para diante, cousa de agradecer tamén que despois de haber estado na negociación e de haber sido ustedes a parte importante e imprescindible para este plan único, pois anunciaran xa o seu voto favorable. Teño que dicir que, bueno, a Xunta si ten un plan, ese plan que usted me falaba, pois é un plan que non ten nada que ver, é como si falamos aquí de que os traballadores, a partida económica dos traballadores tiña que entrar tamén dentro do plan único. O sea, o que fai a Xunta con relación aos concellos, pois é única e exclusivamente o que lle obliga a lei, non fai máis nada. A partir de aí, o reparto do resto de fondos e as políticas que aplica a Xunta de Galicia, pois son moi discrecionales, permítame dicilo dunha maneira suave, non? Eu recordo cando, en tempos do bipartito, pois gozábamos de un plan de empleo importante desde a Xunta de Galicia. A día de hoy, o ano pasado, o Ayuntamiento de Fonsagrada, por exemplo, concedeuse un traballador a tempo parcial. Se quería telo a tempo completo, tiña que pagar el o resto, o porcentaje restante hasta cadar o 100%. Este é un tema que é recurrente permanentemente nas políticas que se fain desde a Xunta de Galicia con relación a aqueles concellos pois que non son da súa color política. Eu creo que eso non deberá ser así. Eu creo que o plan único é un plan ben feito desde a Diputación de Lugo, como fan xa outras diputacións, que, por cierto, aqueles que están gobernando onde ten maioría, ten a oportunidade
de facelo e non o fai. Así que, neste sentido, vai por diante o meu agradecemento ao Partido Popular e tamén ao Bloque Nacionalista Galego para poder sacar este plan único adiante, que é un plan que beneficia a toda a provincia, que, sin lugar a dudas, vai contribuir a que esta provincia siga viva. A inversión por parte do Goberno Central nesta provincia, usted sabe como a min que prácticamente non existe, se existe é ralentizada a largo plazo, e, bueno, eu creo que o motor inmediato, e así o penso, e así o digo, e digo sin querer ser ofensivo nas miñas palabras, o que sí digo é que a Diputación neste momento é un factor decisivo dentro da provincia de Lugo para poder seguir, que a provincia de Lugo poda seguir tendo o seu desenvolvemento. Nada máis, moitas gracias. Gracias, presidente. 3 minutos o Cerdo BNG. Bueno, eu teño que recoñecer que antes, con este barullo que habitualmente, por desgracia, temos últimamente, confundíme, estaba pensando que estábamos no punto seguinte, que ainda que está moi relacionado, é prácticamente o mesmo, estábamos referindo ao que é a incorporación de remanentes ao plan único. Por eso falaba neses términos. En todo caso, nada que dicir da aprobación do plan único, lóxicamente, os concellos son soberanos, as propostas que fan, pois fan dentro da súa liberdade, e nós votamos de falta, así os puxemos cando se aprobou o regulamento, e seguiremos peleando por iso, que as propostas dos concellos para unha maior publicidade da cidadanía, que seña consciente do que están a propoñer, se deberan aprobar en pleno, pero, bueno, xa dixemos daquela que iso non era motivo suficiente, lóxicamente, para un voto en contra de algo tan importante como o plan único, e nada, para diante, sen ningún tipo de consideración. En todo caso, nos seguintes puntos, pois, matizaremos máis o que é o volumen e o que é a cuantía da propia dotación económica do plan único. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Mire, probablemente poidan dar leccións de moitas cousas. Estamos vendo que de democracia e de respeto ás minorías non, cousa que está ben que se materialice, pero tampouco de non sectarismo. Nós temos documentado todo o reparto que se fixo por parte desta institución tendo ano 2007, non? Moitos millóns de euros, en donde algúns, evidentemente, se ruborizarían, ou non, porque tamén nos teñen acostumbrados a facer de todo sin que lle cambien os colores. Pero sería, dende logo, desproporcionado que, novamente, volver a protagonizar un debate nesta institución o besteirismo, cando, en principio, está fora de escena. Pero, ao mellor, non está mal recordarlle os datos dentro do ano 2016, cando nosotros explicábamos que entendíamos que a Deputación Provincial non era unha calculadora ou un mero expendedor de cheques económicos aos concellos, sino que tiña que ter o seu proxecto de provincia, xustificábamos para que o Goberno tivera certo marxen de maniobra con certos recursos, non? E así foi. Desta maneira, dende o 1 de xullo do 2016 ao 29 de decembro do 2016, o importe dos convenios asinados por concellos gobernados polo Partido Socialista nesta institución sube de 7.600.000 euros, cando por ese mesmo importe, por ese mesmo concepto, concellos gobernados polo Partido Popular, 2.740.000 euros. Dende o 1 de maio do 2017 ao 31 de decembro do 2017, convenios asinados con gobernos do Partido Socialista, 3 millóns de euros, menos 70.000, 2.937.000 euros. Importe de convenios asinados por concellos gobernados polo Partido Popular, 610.000 euros. No que vai do ano 2018, vamos agardar a que remate para facer un balance, pero si poido sumar o 16, o 17, o que levamos do 18, cantidades asinadas con convenios gobernados polo Partido Socialista, 11.900.000 euros. Cantidades asinadas con concellos gobernados polo PP, 4,5 millóns. Isto é matemáticas. Entón, cando eu lle digo que hai determinados puntos en donde nos interesa visualizar un consenso e non entrar
a tirar de argumentario ou a tirar o que lle escribe alguén aí probablemente cunha intención un pouco negativa ou malintencionado, pois era un verdadeiro consello para evitar que volvera a aflorar que evidentemente aquí cada un vai tirando pos seus. Tampouco hai que decir que no que a porcentaxe se refire, no que queda marxen de maniobra, se corrixira moito ese sectarismo. Pero é evidente que da situación da que partíamos era tan mala que o que temos hoxe é infinitamente mellor. Nós temos que aspirar a ser vós entre os vós, non un pouco vós entre os malos. E hoxe damos un paso para ser un pouco mellores. Pero hai datos para corrixilo. Hai datos para corrixir o sectarismo. Este fondo de compensación non é algo que dá a lei, foi unha decisión política que xa lle expliquei que só teñen 3 comunidades autónomas en España. Non é unha obligación legal. Pode, ao mellor, incidir no da dependencia ou na axuda das persoas que máis o necesitan, pero tamén é unha obligación legal o decreto do 2012 e, aínda así, ustedes antes non o cumplían. Entón, cando facemos algunha valoración, ben é verdad que os políticos estamos nesa actitude que a credibilidade cuestiónase, e moitas veces polos propios errores nosos, pero eu creo que deberemos de corrixir esa falta de credibilidade argumentando con números, argumentando con datos, o que nos expoñemos, porque falar é gratis, pero non sempre non decir a verdade sale gratis, non? Aquí vaille salir, porque é indudable que o apoio ao Plan Único vai no ter, porque nos consideramos tan responsables como pode ser vostede, non? Deste cambio de rumbo. E probablemente das poucas cousas positivas que se viveu nesta etapa. E todo o mundo, dado que salen por unanimidade, incluso se corrixeu neste ano 18 algúns aspectos que este grupo e outros grupos máis reclamaban, pois a limitación que había para apostar pola cultura, por exemplo, polo turismo, cando asociábamos iso realmente a un elemento dinamizador da nosa riqueza dos nosos concellos, non? E pouco a pouco, tampouco quería rematar sin agradecer todo o traballo a todos os funcionarios desta casa, que un instrumento novo, con moita complexidade xurídico-económica, se fixo nun tempo récord e, ademais, con unha actitud moi colaboradora con todos os funcionarios dos concellos. E iso, probablemente, para o ano que ven, se chegamos aló, tenemos ocasión de facer algo tamén mellorado, non? Pero, se vai nesta liña, este grupo tamén apoiará. Pero leccións as xustas, e nos debates, nos poucos debates que ten esta sesión plenaria, en donde vai a ter a unanimidade, como xa despois teñen dentro do seu equipo, non? A persoas máis encargadas para facer esa labor de ataque, tamén non en vano sale despois nas fotos, non? Ocultando o resto de responsables desta institución, iso xa quedalle moito mellor a él, e vostede que como alcalde ten ese perfil moito máis institucional, evita confrontación nun punto como este. Un minuto para rematar. Bueno, lógicamente, claro que respeto a institución e respeto o sistema institucional por encima de todo, non? De todas maneiras, eu alabo a señora Candia do que dice sin decir, porque ten unha habilidade para disparar. Eu acórdome, cando el vexo falar, digo isto sin ánimo de crítica, unhas ametralladoras que había no oeste que se chamaban Gatling, que girábalas ao redor e disparaba todo o que se movía, non? Pois non disparaba os seus, por suposto, que iban montadas nun carro, e ela ten unha habilidade neste sentido que eu alabo, porque eu sería incapaz de facelo. Así que congratulémonos todos por aprobar este plan único, non lle vamos dar non vamos falar máis nada de todo isto, gracias ao Partido Popular, gracias ao Bloque Nacionalista Galego e, por suposto, gracias aos nosos compañeiros diputados que tanto levan traballado e traballamos para que esta provincia sale para diante. Así que, nada máis e moitas gracias. Entendo que hai unanimidade. Cuarto punto. Cuarto, modificación do orzamento da Deputación vía transferencia e suplemento de crédito. 6 minutos o voceiro do Goberno.
Bos días a todos e a todas. Eu creo que, bueno, aquí o debate sobra, toda vez que está aprobado por unanimidade o punto anterior, pois é meramente facer a modificación de créditos vía transferencia entre partidas e vía suplemento con cargo ao remanente líquido de tesorería. Polo tanto, salvo que algún grupo queira debate, eu non me vou a estender moito máis. Non sei se están de acordo. Estamos de acordo, sí. Todos unanimidade. Quinto punto. Quinto, modificación do Orzamento Xeral 2018. 6 minutos o voceiro do Goberno. Neste caso, pois, traemos a proposta tamén de outra modificación de crédito vía suplemento para incorporar ao presuposto do 2018 mediante o suplemento de crédito e por un importe de un total de 4.190.000 euros que se suman pois á anterior modificación de crédito. En este caso, pois, son para diferentes cuestións concretas que, tal e como se establece pois na memoria do presidente, pois 50.000 euros para equipar con equipos desfibriladores aos concellos, 100.000 euros tamén para a adquisición de marquesinas, 200.000 euros para facer unha canceira na zona sur de Lugo, 300.000 euros para o Centro de Atención a Maiores, para a Residencia de Maiores de Guitiriz, 600.000 euros para dotar de un carril bici a zona do Río Rato en Lugo, 300.000 euros para a incorporación de terras á superficie productiva. En materia de turismo, 250.000 euros para a mellora da sinalización dos puntos de maior importancia turística da nosa provincia, tanto nas entradas por estrada como tamén información turística online. Outra partida para os premios aos 3 equipos deportivos da provincia que ascenderon á primeira categoría nacional, que son o MB, o Breogán e o Ensino. E, finalmente, para transferencias de capital a concellos, 2.290.000 que se achegan para facer investimentos nos concellos da provincia de Lugo. Neste punto temos 4 emendas do bloque nacionalista galego que pola parte do Goberno pois non se vai aceptar ningunha e vou a ir desgranando un pouco unha por unha e dando as explicacións oportunas o tempo que me día nesta primeira intervención. A emenda número 1, na que se propón destinar a cantidade de 600.000 euros para a rehabilitación e humanización de 2 plazas no concello de Muras. Muras é o segundo concello galego con maior Produto Interior Bruto por habitante, é o maior da provincia. Recibe, a través do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia, máis de €500.000 ao ano, o que supón, ademais, pois máis do 22% do importe da subvención do Fondo de Compensación Ambiental para a provincia de Lugo. O porcentaje restante entre esa diferencia de o 100 e o 22% se reparte entre 25 concellos da provincia, mentras que outros 41 concellos pois non recibimos nin un só céntimo. Este ano ten un orzamento de casi 2 millóns de euros, sin contar a chega do Plan Único e o Fondo de Compensación Ambiental. É un concello que, según teño entendido, pois lle paga a luz aos veciños, ojalá outros puidéramos facelo, e desde logo non creo tampouco que seña unha prioridade esta provincia arreglar 2 plazas. Eu, como alcaldesa, pois teño outras moitas máis prioridades e seguramente que ademais atoparía a colaboración do meu compañeiro da corporación para establecer outras prioridades máis que arreglar 2 plazas nun concello. A emenda número 2
na que se propón destinar 400.000 euros para a continuación do Paseo do Rato ata a Campiña. Dicirlles que, nestes momentos, o Goberno está executando obras no Paseo do Rato, como son as da iluminación, onde se van a instalar 252 farolas con 283 luminarias LED e que ascenden a 750.000 euros. Polo tanto, xa estamos traballando e poñendo en valor este entorno, e a nosa prioridade é rematar ambos os dous proxectos coa finalidade de garantizar a seguridade a todos os veciños que día tras día se desplazan hasta esa zona para facer deporte ou outras actividades. Con referencia á emenda número 3, propónse destinar a cantidade de 500.000 euros para a continuación da rehabilitación da mellora da estrada entre Navia e Fonsagrada. Neste caso, temos tamén unha obra prácticamente en marcha, a pesar de que non se iniciou, pero xa está axudicada por un importe de máis de 700.000 euros. E, quero avanzar, ademais, que neste caso, como saben, co plan de mellora das carreteras provinciais, xa están aprobados 46 proxectos que afectan a 50 concellos da provincia. E, por último, a emenda número 4 propónse que de aprobarse algunha ou varias das emendas anteriores, que esa cantidade se destine proporcionalmente aos concellos da provincia. Acaba de dicir no debate anterior que pensan que precisamente a cantidade do plan único podería incrementarse para os concellos e para que recibiramos máis cartos. Outras veces dicen que se teñan en conta as achegas económicas que reciben os concellos de outras administracións. A min isto pareceme totalmente contradictorio que plantean con estas emendas co que dixeron neste pleno e co que dixeron en outras sesións. De aí, como lles decía anteriormente, de que non vayamos a apoiar ninguna destas emendas. No primeiro turno, nada máis. 6 minutos o vocero do BNG. Moi ben. Teño que empezar dándolle razón nunha cuestión que dixo a señora Candia no anterior punto, onde dicía que todo referente ao plan único debera pasar con unanimidade, por así decirlo. E nós sentimos, lamentamos profundamente que eso non sexa así nese punto. Incluso casi pedimos disculpas por anticipado porque ca prestación das enmendas ou a nosa postura con respecto a ese punto temémonos que vamos a axudar a ese lío tremebundo, vergonzoso, vergoñento que está a vivir esta Diputación. E preferíamos un punto tan importante como este que pasara co maior consenso posible, ca maior tranquilidade posible, sendo todos construtivos. De feito, as emendas van nesa liña. O Goberno, o señor Presidente, diciu que neste caso concreto non era así, que había que deixar fora o BNG, que non había que falar con el, que non había que negociar con el, portouse moi mal, parece ser, en puntos anteriores, criticou cousas que eran intocables, entonces había que castigar, darlle unha varadiña nas orellas para que non se lle ocurrira de outra vez criticar as accións do Goberno. Decidiu pactalo co Partido Popular, cosa que é legítimo, e non decimos nada, parece moi ben que cando haxa que repartir cartos se poñan de acordo e ni siquiera informen ao BNG. Perfecto, é a súa opción e a súa forma de gobernar. Pero quero que, neste caso, facer un poquinho de historia, sobre todo no referente, ás enmendas que presentamos. Tema Muras. No tema Muras, o señor Presidente personalmente se comprometera, xa hai 2 anos, co alcalde, precisamente, en ter algún tipo de acordo económico para estas plazas que son dunha estrada provincial, hai que dicirlo así, foran, e se axudara ou a Diputación a poder arranxalas. Pasado o tempo, incumplindo como case sempre os seus compromisos, chegou o plan de estradas, o plan provincial de estradas. En ese sentido, algo que se fixo de forma correcta, propúxose a todos os grupos en un porcentaxe que fixeran as propostas correspondentes, o BNG, dado que esas plazas seguía sin haber ningún tipo de acordo, decidiu incluílas no plan de estradas, nesas estradas provinciales que había que arranxar, e o Concello decidiu concentrar todos os seus recursos en esas 2 estradas e, ao mesmo tempo, nesas 2 plazas. O problema xurdiu, unha vez que se acordaron 600.000 euros para o Concello de Muras nese plan de estradas, do reparto, insisto, que lle correspondía propor ao BNG, a interventora, creo que con bon... Bueno,
ao final, depois das explicacións, posiblemente con un bon criterio, decidiu que, concretamente, o arranxo desas estradas, inda que estuveran dentro desas plazas, inda que estuveran dentro dunha estrada provincial, non encaixaban dentro do que é o plan de estradas provincial, non? Co cal tiñan que quedar fora. O cal era un problema porque o Concello de Muras realmente non necesitaba os 600.000 euros para arreglar estradas, necesitaba, tendo en conta a humanización destas plazas que estaban dentro dunha estrada provincial. Falado co señor presidente do problema, concretamente nunha reunión que tivemos estes dous diputados co señor presidente e o señor portavoz do Partido Socialista, tamén secretario provincial do PSOE na provincia de Lugo, pois acordouse que o Concello de Muras non gastara eses 600.000 euros que lle correspondían das estradas provinciais e se pasarían a financiar esas estradas, ese equivalente, con diñeiro dos remanentes. E a cambio, isto pareceme fundamental, porque para min a palabra que se dá nunha negociación é como se fora un documento escrito, a cambio o BNG, no canto de absterse nos orzamentos, tería que votar a favor. Además, foi unha condición expresa, dita textualmente. A cambio, o BNG ten que votar a favor. De feito, foi o que provocou que o BNG, no canto de favorecer a aprobación dos orzamentos, que a súa abstención, como fixera no pasado, votou a favor pola palabra dada polo señor presidente e o señor portavoz deste grupo socialista. Visto que veñen os remanentes, visto que non se fala para nada... esquézome. Esta mesma conversación mantivo o meu compañeiro noutra reunión distinta, o meu compañeiro Antonio Veiga aquí presente, xunto co alcalde de Muras, e estaba presente, quero recordar, o arquitecto do Concello, onde tamén se repetiu que iba a ser o procedimento para reparar o erro cometido na proposta do plan de estradas. Visto que chegou os 4 millóns e pico de euros que había por remanentes, non se fala co BNG para nada, se fai un reparto de outra maneira completamente distinta, nós, en todo caso, temos a obriga de poñer en riba da mesa o acordo firme que había, firme, para nós, insisto, para este grupo, un auténtico contrato de reparar un erro, de ese diñeiro no canto de gastalo na partida de estradas provinciais que non se gastou, pois gastalo vía remanentes para reparar ese erro. Por eso propoñemos esta inclusión no reparto de remanentes que agora se vai aprobar. Eu creo que o normal, que é de xustiza, é exixir un acordo que había, que, insisto, de palabra, lóxicamente, onde o BNG cumpriu a súa parte do acordo de xeito perfecto, sin un ápice, sin variar nada do acordado, votamos a favor dos orzamentos polo compromiso que había de reparar ese erro desta maneira e ora topamos que non nos pasa. Tema de Fervedoira. Home, eu xa sei que se gastou 1 millón de euros en iluminar unha parte do Paseo do Rato, xa sabemos. Agora vanse gastar outros 400.000 na mesma parte. Pero este pleno, aquí, aprobou arreglar este tramo do paseo por ao longo do río Fervedora esta Campiña. Aprobouno, está aprobado en pleno. E agora é o momento de coller, cando hai diñeiro, e invertir eses cartos para cumprir o acordo plenario deste pleno, precisamente. Non hai disculpa, que xa invertiu no outro lado. Claro, é no centro de Lugo, andas en Mercedes por aí, pero este é algo que se van beneficiar xente humilde, xente traballadora, un barrio obreiro. Iso parece que non interesa ao Grupo Socialista. Só hai que metelo onde convén, non? Un acordo plenario, coller diñeiro dos remanentes para cumplir un acordo plenario. É o que está pedindo o BNG. 400.000 euros, que non é ninguna millonada. Creo que é bastante razonable. Creo que se usa este diñeiro para cumprir un acordo deste pleno, deste pleno. Non está inventando o BNG, non está facendo nada raro. Bien, caso Navia, este pleno tamén aprobou arranxar a estrada, non os 7 ou 6 ou 5 kilómetros que hai aprobados. É máis, nin siquiera o goberno actual tuvo a decencia de os 200.000 euros da baixada de licitación volvelos a invertir, en vez de facer os kilómetros que había previsto, facer un par de kilómetros máis. Non, van, supoño, que a estes remanentes que estamos aprobando hoxe, 200.000 euros, é o 20% do que había previsto en principio. E o pleno, este pleno, aprobou arranxar a estrada, non só un tramo da estrada, senón toda a estrada, co cal tamén é normal que se invista cando hai diñeiro, neste caso de remanentes, se empreguen para cumprir estes acordos plenarios outro tramo. Xa non estamos pedindo que se arregle toda.
pero por menos cada ano ir arreglando un cachiño. E por último, dado que non hai acordo, dado que non hai conversa siquiera sobre o tema, pois, neste caso, pois, o restante diñeiro que quede dos orzamentos, pois, que beneficie, eu creo que é lícito, que beneficie a todos a cada un dos concellos da provincia, que parece que é o xusto, dado que vamos a propoñer. Ou se propoñen cousas xenéricas, cousas que beneficien ao maior número de xente posible, ou para cumprir acordos deste pleno, ou senón que vayan para todos os concellos pelos criterios de reparto do plan único e punto, non? A primeira intervención, vale. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, moi brevemente, creo que, ademais, o que aquí se expuxo, pois este grupo non foi partícipe nin estivo presente neses compromisos e nin sequera pode dar fe. Si é certo que sempre dixo, tanto cando se aprobou o plan único no ano 17, no 18, como incluso cando se asinou o convenio, un partido e un grupo, como tamén dixo o meu compañeiro, aspira a gobernar esta institución, pois ten que ser coherente. Entendemos que o goberno ten que ter unha capacidade para decidir sobre recursos. Non podemos deixar un presidente secuestrado sin ningún marxe de maniobra. É indudable que algunhas veces aínda chegamos á conclusión de tal como se decide a inversión, pois ten máis do que necesitaría, pero sí que é verdade que, aínda que non está sendo nada doado, a coherencia vai seguir sendo o baluarte que defenda este grupo, non? Por iso, facilitamos esta aprobación sen máis debate e agradecendo que se incorporaran pois tanto a iniciativa que cursábamos dos concellos para a dotación de marquesinas nunha población pois bastante diseminada e dispersa, con unha climatoloxía adversa. Como usuaria de marquesina do rural, poño en valor, aínda que parezca un investimento pequeno, ou completar a dotación de desfibriladores. É verdade que se fixo xa algunha entrega por parte da Xunta de Galicia e que se prioriza aqueles concellos que non a teñen. En outras, certo que foron iniciativas que tamén tivo o apoio do grupo que represento, non? Sin máis debate, escoitando novamente con relativa tristeza comentarios como os que se fixeron agora, e sempre defendendo que os acordos teñen que ser cumplidos independentemente de con quen se contraigan as obrigas, pois vamos a facilitar a aprobación sen máis puntualizacións, polo menos neste primer turno. 3 minutos o vocero do Goberno. O que se refería ao señor Ferreiro, si considera que é un castigo para o BNG, pois a min que me castiguen así, porque evidentemente o Concello de Mura, si sumamos todas as achegas que recibiu desde o 2016, incluindo precisamente eses 645.153 euros do plan de estradas, é casi 1,5 millón de euros o que recibiu desta Diputación para acondicionar camiños, accesos, para diferentes actuacións que entendo que o grupo de goberno do Concello estableceu como prioritarias. En ningún caso estaba tampouco arreglar ningunha desas dúas plazas, que xa casi chegaría todo o investimento que recibiu da Diputación para precisamente executar obras que foron casi 450.000 euros, ou o que recibe nun só ano a través do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia. Eu creo que o Concello no que vostede é concejal, pois ao igual que o de Trabada, non recibe ningún só céntimo a través de ese programa en concurrencia non competitiva. Por outra banda, entendo que se o plan é para arranxar as estradas, se debe limitar a eso. Eu supoño que esas plazas que non son de titularidade provincial, porque nese caso, evidentemente, tería que arreglalas a Diputación. Se son municipais, terá que facelo o Concello. Entendín tamén que dixeran que votaran a favor do orzamento do 2018 porque había ese acordo que eu entendo que é
ao final, arrimar un pouco para un concello que está gobernado polo mismo grupo político ao que vostede representa e que tanto, ademais, nos achaca tanto ao Partido Socialista aquí na Diputación como tamén ao Partido Popular nas outras administracións que non goberna. Referíase tamén aos acordos plenarios que nestas sesións se adoptaron e que ao Partido Socialista tampouco non lle importa mellorar a calidade de vida dos barrios obreiros. Eu creo que precisamente co plan único todos os grupos políticos estamos destinando diñeiro e, sobre todo, aos concellos de menos de 20.000 habitantes, que é, precisamente, nos que a Diputación ten competencia de colaborar e de cooperar económicamente, é o que se veu facendo durante este mandato, no que vostedes, tampouco, en determinado momento, non quixeron seguir formando parte do Goberno. Eu entendo que o Goberno ten que ter capacidade e marxe de maniobra para gobernar, porque senón, evidentemente, non faría falta vivir en democracia, nin que estuvéramos os políticos, porque chegarían os técnicos para repartir todo o orzamento que tiveran as administracións. Pola miña parte, xa para ir rematando, facer fincapé no incremento precisamente do orzamento provincial destes máis de 4 millóns que nos van a poder permitir facer as actuacións que foron señaladas na primeira intervención e seguir achegando unhas importantes aportacións aos concellos e, sobre todo, aos concellos máis pequenos, como no que é vostede concejal ou no meu, que son os que máis o necesitan. Moitas gracias. 3 minutos ao vocero do BNG. Ben, eu creo que está confundindo ou non se quere entender o que dixen. Non estábamos pedindo que lle deran nada a Muras. Estábamos pedindo que o que lle correspondía por unha partida non o gastara e o gastara noutra por outra partida distinta. Non estamos incrementando os ingresos que lle tiñen que corresponder a Muras. Simplemente é debido a un error cometido na proposta, en vez de gastalo nunha cousa, que se gastara pola outra, non que se gastara a maiores de... Que quede claro, porque aquí parece como se aquí estuvermos pedindo máis diñeiro todo para un concello. Non é certo. Simplemente algo que lle correspondía, igual que a todos os demais, al que se propuñía cada grupo ou que lle considera oportuno, que en vez de gastarse nesa partida se gastara noutra. E no canto deso, exixíusenos, chantaxeouse, non se queren a palabra, non pasa nada, que en vez de facilitar a aprobación dos orzamentos que se iban a aprobar exactamente igual, asténdonos, que figurara o voto favorável ao BNG. Pois non pasa nada. Por iso que non quede as persoas, non o BNG, porque aquí non se castiga o BNG. O sea, para nós que o PP e o PSOE pacte o reparto económico entre eles e deixa a marxa o BNG non o prexudica para nada. O problema é que prexudica ou castiga as persoas, os señores da Cervedoira, os habitantes de Fonsagrada e de Navia, son os que salen prexudicados con isto, non o BNG. O BNG é un simple instrumento, nada máis que eso, non? Quen salen prexudicados son as persoas, que quede claro, non? E aquí tratábase de cambiar un diñeiro que iba por unha partida, ese mismo diñeiro gastalo por outra, nada máis que eso, e outro diñeiro que daba sin gastar, para o que o goberno considerara oportuno se quería, non? Bien, aquí o problema de todo, e a mí o que máis me preocupa, é esa cuestión de que na política todo vale, non? E de que esas reglas de xogo da vida particular, que para min son sagradas, a palabra dunha persoa para min é algo sagrado, non? Se unha persoa non ten palabra, deixa de ser persoa. Sinceramente, é o que nos diferencia, a lealdade, non? A iso, a ter o compromiso co que un dice e co que un asegura, é o que nos diferencia dos animais. Eu teño clarísimo, non? Entón, se unha persoa a cara che queda nunha cousa, e logo, polo que seña, se te ha visto non me acordo, cando o outro cumpriu a súa parte tal como se quedou, arraxa a tabla e sen desviarse nin un milímetro, que é o que queda? Como se pode fiar un de políticos que fan ese tipo de cousas? Non era un mitin político, nin era algo que tiña interpretable, non, era algo moi concretiño e que non tiña interpretación posible. Ti faz eso e nós facemos isto, resolvemos o erro e todo o mundo contentos. Nada. Eu, sinceramente, alguén que actúa desa maneira, para min queda desacreditado para calquer tipo de actuación, non me vou meter no persoal, pero cando menos pública. E, desde logo, para o BNG, o obxectivo da política non é vencer o Partido Popular, iso que quede claro. O BNG traballa polo ben do país, polo ben das persoas e para que as persoas vivan mellor.
Vivan mellor, en todo caso, porque os partidos políticos somos menos instrumentos para conseguir esos obxectivos. Entón, nós nunca actuaremos, nunca xamais actuaremos para vencer ou para que non goberne fulanito, ou para que non goberne o PP, ou para que non goberne o PSOE. Non, deso nada. Para nada. En cada momento tomamos a actuación política que nos parece máis interesante para as persoas. Punto, pelota, nada máis. E non vamos participar en movimentos simplemente para vetar actuacións, porque ao final, incluso demostra que todos fan unha cousa moi parecida, non? Todos refírome PP e PSOE. E co cal, neso sí que non vamos a entrar, non? Para nada, para nada. Nós actuamos sempre en función do que nos pareza mellor para as persoas. Inda que, poida ser que moitas veces nos equivoquemos, por suposto. Eso teño claro. Non sempre acertamos, pero, cando menos, de inicio, a nosa intención é esa. Insisto, ca negativa destas enmendas que presentamos, non se está castigando o BNG, eu penso que todo o contrario, senón que está castigando, neste caso, pois, a xente de Muras, que van quedar, posiblemente, sin ter ese saneamento que iba anexo ás propias cambios nas plazas, posiblemente agora non se poida recuperar nin siquiera o diñeiro que non gastou no plan de estradas, porque eso xa hai meses non se gastaron para nada, porque o Concello non fixo as propostas de estradas esperando que o diñeiro fora por outro lado, que quede claro tamén. O sea, o diñeiro está sin gastar, está sin propoñer. É un auténtico sinsentido todo isto, pero, bueno, alá cada un terá a responsabilidade que ten e terá que explicarle a quen lle explique, e dentro de un ano, pois, veremos o que pasa. O mesmo pasará, pois, cas persoas de Navia e de Fonsagrada, que seguirán ca súa carretera paralizada, por certo, ainda está sin empezar as obras do millón que había aprobado, non sei cando empezarán, e, por suposto, non se vai facer, nin siquiera se vai investir eses 200.000 euros das baixas de licitación que era o normal e o lóxico que se investira. E os señores da Fervedoira, pois habrá que dicirlles que veñan pois todas as semanas, igual que viñeron ao pleno, que veñan reclamar aí diante das ventanas que vez que hai xunta de goberno para reclamar que se cumpra o acordo plenario e se invista o diñeiro necesario para recuperar este camiño real que vai hasta o seu barrio e lles permita poder vir andando hasta Lugo, igual que ao largo do Río Rato hasta o propio nacemento, que tamén era unha cousa moi interesante. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Moi brevemente, porque o sentido do voto está claro, pero quizá despois de escoitar esta segunda sesión deste punto, procede facer algunha reflexión, non? Porque, dende logo, cando sexamos máis maiores e faigamos un balance desta legislatura, poderemos sacar moitas conclusións. Parecía imposible que ese matrimonio perfecto entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista nesta institución, cómplice, cooperadores necesarios e imprescindibles, especialmente o Bloque Nacionalista Galego, que cos seus 2 deputados era capaz de incidir dunha maneira moi significativa no proxecto de goberno, a veces probablemente non era conocedor de todo, pero dende logo permitío, pois meses máis tarde escoitamos decir o que aquí se escoitou, non? É tal a belixerancia que ten moitas veces no debate, permítame esta reflexión en termos cariñosos, contra o Partido Popular, que cando aquí neste debate non tiña nada que ver, hasta na propia expresión dixo o obxectivo do BNG non é que non goberno o Partido Popular. Dixo vostede que nosotros nin siquiera neste debate tiñamos nada que ver, non? Claro, a verdade é que despois de como empezou isto no 2015, como se prestaron a asinar unha moción de censura cando en 4 meses non se criticara ningunha acción do noso goberno, de feito, non houbo ningunha nota de prensa, ni ningunha actitude pública crítica, unha pequena discrepancia ante unha interpretación dunha posible compra do edificio da Cámara, pero en 4 meses non houbo nada, un bon diálogo e colaboración, toda vez que chegábamos ao goberno nunhas circunstancias sorpresivas, sempre intentando colaborar en todos aqueles acordos e compromisos que todas as forzas políticas tiñan, toda vez que eran acordos da institución, e como ben di vostede, non dos partidos políticos. Pero hoxe, poucos meses máis tarde, menudo tsunami pasou nesta institución para chegar a escoitar o que escoitamos. Nós que, como dixemos, e o vamos a facer, evidentemente, os puntos primeiros e non políticos que tomamos decisións
como é o seguinte tamén da cesión ao Club Breogán, neste caso a modificación do orzamento, estamos aquí, votamos, decimos o que pensamos, despois ausentaremos, porque non vamos a permitir, por suposto, que tampouco se deixe de votar e se incumpla dunha maneira tan flagrante o artigo que blinda a participación política como un dereito fundamental no noso Estado democrático que dende hai 40 anos pois vimos disfrutando e do que nos sentimos moi orgullosos, non? Este tipo de actitudes estamos acostumbradas a velas últimamente en outras comunidades autónomas, pero nós, dende logo, non vamos a participar diso. Pero dito iso, remato colléndolle prestado unha frase ao deputado de Persoal, o Dr. Soutuela, que dixo: o tempo vai poñendo a cada un no seu sitio. Hoxe, despois de escoitarvos, indudablemente queda claro que nos vai poñendo a cada un no seu sitio e que o que todo eran aplausos e normalidade democrática acabaron sendo medias verdades, deslealtades, faltas de palabra, en definitiva un desgoberno que quen o está sufrindo é a nosa provincia, non? Pidamos cordura, esperemos que pouco a pouco as cousas vayan mellorando, aínda que desgraciadamente cada episodio do pleno é máis triste, e así yo digo. Aínda que teño que dicir tamén que con total humildade cada vez nos sentimos máis orgullosos da coherencia do noso grupo. Facilitamos a aprobación e agardo que eses millóns que agora se incorporan de 4 millóns de euros pois se faigan con responsabilidade e aí estarán tamén as nosas achegas. Un minuto para rematar a vocera de Goberno. Eu, desde logo, valoro positivamente que, a pesar de non haber unanimidade, pois esta proposta salga adiante, porque, como decía, pois se trata de incrementar o orzamento provincial en 4 millóns de euros. E lamento que, bueno, pois o señor Ferreiro tampouco non atenda razóns, e aos 2.290.000 lle restamos o 1,5 millón que el pretende restar a través das emendas que presentou, pois quedan 790.000 euros para repartir, eso sí, pois tal é tamén como solicita, pois en parte proporcional aos concellos da provincia. Se dividimos esta cantidad entre os 67 concellos, pois daríanos apenas 11.000 euros, frente pois a eses 600.000 euros que irían para Muras, e que, por certo, pois xa presentou tamén as estradas que quería facer, ou xa o comunicou, e decir que non é que o diga eu solamente, senón que non conozco a outra persona que seña máis leal que o presidente desta Diputación, que Darío, nin a unha persona que teña máis palabra que a él. E xa digo, non é que o diga Mayra, porque é do seu partido, non é unha opinión generalizada, ademais, en toda a provincia e todas as persoas que continuamente pois o tratamos. Polo tanto, eu, desde logo, agradecerlle ao Partido Popular, neste caso, que vote a favor, e lamentar que o Bloque Nacionalista Galego, pois, nunhas sesións plenarias diga que debería incrementarse o plan único, que debería terse en conta as achegas que reciben os concellos de outras administracións, pero, sin embargo, cando é para destinar o diñeiro para os concellos nos que goberna o Bloque Nacionalista Galego, pois ben que o piden. Moitas gracias. Como dixe no debate, vamos a facilitar, vamos a externos. Fomos constructivos. Hai que votar as emendas, entendo, non? Ou a proposta? Votamos a proposta directamente ou hai que votar as emendas? Se entende que se rechazan. Se se entende que se rechazan, desde logo nos vamos a rechazalas. Non sei, ustedes abstéñense. Creo que quen ten que aceptar a emenda é o que propón a proposta, non? Sí. Si non sei se hai que votala así, non? Non. O rechazo da emenda corresponde en mocións presentadas polos grupos. Acordos que se plantesen as emendas deben de ser votadas. Digo que o rechazo das emendas corresponde nas mocións que están presentadas voluntariamente polos grupos. En outros casos, en acordos como este, que non procede de un grupo político concreto, non é unha petición, senón que é un acordo da parte dispositiva, o Reglamento Orgánico da Diputación
dispón que as emendas teñen que ser votadas para a súa admisión ou non. Agradezcolle moito a aclaración porque foi a nosa proposta sempre no debate dos orzamentos, pero nunca se nos deixou votar con esa interpretación que eu acababa de poñer en riba da mesa. Moitas gracias. Bueno, a ver, votamos todas as emendas. Votos a favor da primeira emenda. Votos en abstencións. Votos en contra. Queda rechazada. Votos a favor da segunda emenda. Abstencións. Votos en contra. Queda rechazada. Votos a favor da terceira emenda. Abstencións. En contra. Queda rechazada. E votos a favor da cuarta emenda. Abstencións. E en contra. Queda rechazada. Queda logo aprobada a proposta no sentido que viña ao pleno. Perdón. Votos a favor da proposta según estaba no pleno. Abstencións. Contra. Queda aprobada a proposta. Punto número 6. Sexto, aprobación se procede de concesión de maneal do Pazo Provincial dos Deportes a favor do Clube Baloncesto Breogán, Sociedade Anónima Deportiva. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días, señor presidente, señores deputados. Hoxe traemos unha proposta da concesión de manial do Pazo Provincial dos Deportes en favor do Clube Baloncesto Breogán, Sociedade Anónima Deportiva, pero tamén en favor do resto de clubes da provincia que nalgún momento utilizaron esas instalacións ou ben as utilizaron ou ben as están a utilizar actualmente. Antes de entrar no pleno, a voceira do Partido Popular fixo dúas pequenas apreciacións que considero que no contexto global non teñen importancia máis que de incluílas, despois supoño que ela fará exposición, pero concretamente a incluir nun punto determinado da propia concesión de manial a palabra oídos os clubs e baixo a coordinación da área de deportes, así como adxuntar un anexo no que aqueles clubs que ao mellor teñan un uso máis exhaustivo das instalacións, pois creo que non hai ningún problema, ademais creo que non é mala opción, se ao mellor non se recolleu é por a premura na que se tivo que, entre outras cousas, desenvolver esta concesión. O pasado 24 de abril traíamos a proposta de iniciar un expediente, procedimento para outorgar esta concesión de manial. Todo isto tivo que facerse rápido, buscando un equilibrio entre fundamentalmente tres partes: o Clube Baloncesto Breogán, as exixencias da ACB, concretamente do auditor, que en paralelo ao traballo que se estaba a desenvolver da Deputación, estableceu unha serie de exixencias en respecto á redacción final do documento, e que, lóxicamente, tuvemos que equilibrar tamén co respeto e os dereitos que tiñan os demais clubes. Conxugado todo isto, pois todo o mundo pode imaginarse da complexidade do documento final, que finalmente quedou redactado da maneira que todos os grupos teñen, incluso salvados algúns aspectos, como da garantía que na comisión informativa puido xerar algunha dúbida. Como poden ver neste documento, tamén o propio 21 de maio, decir, o lunes pasado, o propio Clube Baloncesto Breogán, a vista do borrador, e insisto, das exixencias do auditor da ACB, que estaba a pasar a auditoría, pois se fixeron unhas últimas modificacións que configuraron o documento final e o texto final. En definitiva, este documento permite fundamentalmente dúas cousas. Por un lado, garante o ascenso do Breogán ACB, é unha concesión de manial, finalmente tamén incluso a petición do propio Club Baloncesto Breogán, durante 30 anos, non 35, como se había previsto inicialmente, porque facelo a 35 anos incrementaría o valor patrimonial de maneira excesiva do clube. Na propia ACB tiña unha tasación
que se aproximaba máis aos 30 anos, unha concesión de manial por un valor de 3.853.000 euros aproximadamente, e que dunha maneira clara ven a manifestar o compromiso desta institución e deste goberno cun clube, ven a cerrar un pouco o ciclo. Desta maneira, fai uns días, garantíamos esa inxección de liquidez para poder afrontar os pagos pendentes que tiña o Breogán, e agora o facemos tamén con esta concesión de manial que vai equilibrar as contas e vai permitir pasar o trámite de ascender e ter un clube na máxima categoría do baloncesto español. Ao mesmo tempo, tamén quero incidir noutra cuestión importante que trasladaron non só a min, sino ao resto de grupos da oposición, de todos os grupos políticos, os demais clubes, que fora recollido expresamente mencionados os seus dereitos. Eu creo que quedan blindados, se cabe, se incorporamos como vamos a incorporar e como adquirín ese compromiso dese anexo no que se describan un pouco mellor ou máis pormenorizadamente as instalacións das que posúen, pois creo que queda moito máis blindado do que nunca estivo a toda agora o seu uso, o uso, digamos que, segundo se establecen os informes do tasador, tanto do Breogán como dos servizos técnicos desta institución, non é un uso privativo, senón que será un uso dun 70% aproximadamente, e outro 30% do que dispoñerán o resto de clubes. Regúlanse aspectos que ata agora nunca se habían regulado, como da proporcionalidade do uso da publicidade no interior do propio pazo, dos valos publicitarios, da utilización das salas e de todos os espazos do pabillón. Creo que é un documento completo, creo que é un documento que blinda tanto o feito de que todos os clubes da provincia podan utilizar esas instalacións, que nos asegura, ademais, que no momento en que o Breogán utilice ese espacio público se lles obriga a ter un seguro de responsabilidade civil e de danos, co cal creo que quedamos completamente cubertos desde a institución. En definitiva, pois, de alguna maneira contribúe a nosa pequena gran aportación a que se cumpla un sono por o que se levan peleando máis de 12 anos, que ter un clube na CB. Con isto, insisto, creo que a vontade de todos os grupos políticos aclarados todas as dúbidas que puderan xurdir ou que xurdiron, no que digo que, bueno, pois, o facer un documento de tal dificultade con tal premura, pois normal que se podan ir xurdir algunha cuestión que xenera algunha dúbida, pero creo que está todo resolto. Creo que sería responsable por parte de todos sacar esta concesión de manial adiante. Creo que satisface a todo o mundo e creo que é o momento de pedir esa unanimidade que creo que debe trascender, estar no trasfondo da maior parte dos acordos que aquí se leven. En primeiro termo non teño moito máis que dicir. Seis minutos ao Partido Popular. Sí, moi brevemente, as aportacións estas incluiríanse no documento 5.12, que é onde aparece a cláusula 6.6, engadiríase o anexo. Probablemente poidésemos aportar algunha idea máis, pero é verdade que aínda escasos minutos antes de entrar na sesión plenaria chegou o expediente completo. Entón, todos estamos facendo un esforzo por facilitar que o Club Breogán teña a cesión destas instalacións, e a risco deso, pois probablemente non vai nin analizado nin estudiado co rigor que necesitaría, non? Pero cunha confianza nese bon entendemento, nese compromiso que todas as forzas políticas adquiriron co clube, pero non só co clube, especialmente hai que ter moi en conta, pois, o ensino, estudiantes, o Sagrado Corazón, o Garabolos, a Federación Galega de Baloncesto, o USC Lugo, a Cidade de Lugo, o Baloncesto Franciscanos Lugo, o Club Alemán Lucus, Club Muralla de Rubi, Club Loita Lugo, Asociación Deportiva Judo Muralla, o Club Loita Vilalba, Taekwondo Sanjiao, Club Squash Muralla de Lugo e o Club Squash Mostruíños, non? Todos eles que fan unha impagable labor a prol do fomento do deporte de base e da formación, pois, desde moitos os ámbitos educativa dos nenos e nenas da
de Lugo cidade e da provincia teñen que ter unha cláusula que salvaguarde ou protexa o que todos entendemos de feito e de palabra que son uns dereitos adquiridos, pero que cando damos este paso nun expediente xurídico nunha cesión complexa, pois teñen que ter un apartado destacado e teñen que ter un instrumento para que a súa opinión conte, non? E que teñamos sempre ese compromiso de evitar tratos discriminatorios que por tal debe entenderse que se trate desigual a iguais. Neste caso, cando non estamos entre clubes iguais, pois evidentemente tanto as necesidades de uso, de infraestructuras, de medios en xeral, pois son distintas, non? Entonces, vaya por diante esa actitude colaboradora e conciliadora do deputado e, por suposto, esa mensaxe de felicitación para o Breogán unha vez máis, pero tamén de compromiso con todos eses clubes que citamos, de que en nós van a ter, pois, dende logo, un grupo que defenda os seus dereitos e os seus intereses, que serán o de todos. Non quere dicir que pretendamos atribuirlle a paternidade a ningunha da reivindicación. Seguramente o Goberno opine o mesmo, pero como hoxe estamos nós durante o período desta operación xurídica tan longa, pode estar outra persoa, seguramente estará, pois é indudable que ten que haber un apartado por escrito donde estes clubes poidan ter unha porta de chamada e poidan ter un mecanismo de defensa, non? Así está falado con todos os que tivemos ocasión e facemos ese esforzo de ser facilitadores a pesar de que non estaría nunca de máis que nestes expedientes complexos pois tivéramos, xa non digo a documentación toda cando hai obligación de tela, que é dende que se fai a convocatoria, pero senón cun pouquiño máis de tempo porque é imposible darlle lectura ao último informe que nos chegou porque eran escasos minutos da sesión plenaria cunha comisión de contas convocada polo medio, non? Pero supoño que non se puido facer antes e nós tamén, pois, arrimamos o ombro neste caso nunhas circunstancias excepcionales e vaia, pois, dende logo, a favor de todo o deporte de Lugo, da provincia e da cidade, que, sen dúbida, neste ano están de noraboa. Bon día. Tamén para anunciar o noso voto favorable a esta proposta e tamén pois felicitar polo traballo a área de patrimonio, a área de deportes e tamén a Secretaría e Intervención porque foi un traballo bastante exhaustivo como puidemos ver nos informes, non? Efectivamente, esta concesión de manial sirve para reequilibrar esa situación patrimonial existente dunha sociedade anónima deportiva como é o Breogán, os que tuvemos responsabilidades pois nesa sociedade e nese clube, pois sabemos o que eso significa e é a única opción que ahora mismo tería o Breogán para poder xogar en ACB. Quedaría para outro día, quedaría para un debate máis largo o que é a ACB, o que é a Federación Española de Fútbol ou o que é a Liga de Fútbol Profesional. Se facemos un repaso por cada un deses deportes, estamos vendo como se tende a concentrar o espectáculo deportivo nas grandes cidades. E Lugo, desde logo, que non é unha gran cidade. Por iso é necesario que esta institución pois faiga esta concesión. O mismo pasou no fútbol sala. O mismo pasou no fútbol sala pois en días pasados cando o Burela Club Deportivo estuvo a punto de ascender á máxima categoría, de volver á máxima categoría e puñíanlle unha serie de exigencias que non cumplía. Ou seja, forzábano a construir un novo pabellón de deportes. E iso non é gratuito, iso ocurre en todos os lados, porque o capital que está movendo o fútbol, o que está movendo o baloncesto, o que busca é unha rentabilidade económica e concentrada. Pero, bueno, xa digo, é unha reflexión que facemos desde o BNG, porque temos clarísimo o que significa a ACB, o que significa a Federación Española de Fútbol e o que significa a Liga de Fútbol Profesional, por falar
dos dous deportes de masas máis grandes como é o fútbol e o baloncesto. E sempre pagamos o pato os da periferia. Bueno, que eu digo que non somos periferia. Fan non ser periferia. Galicia, desde logo, que non é periferia, e Lugo non é periferia. E, ao final, pois, con recursos de todas e todos os lucenses, hai que botar llamado a un clube que, desde logo, que é de todos e todas os lucenses e tamén de todas e todos os galegos. E como Partido Popular creo que se vai marchar, non vai a debatir as mocións, había unha moción onde pedía un novo pabillón de deportes en Lugo. Efectivamente, nós entendemos que Lugo necesita un novo pabillón de deportes. Claro, falábase dos clubes, a ver como vamos a compaxinar para que se esa concesión de manial impide ou non que outros clubes o poidan usar, que queda bastante claro, e creo que fixo un traballo delegado aí, pois, falando con todos eles. Que quero decir con isto? Que sí, efectivamente, fai falta un pabellón de deportes en Lugo. Nesa moción creo que instaban ao Concello e a Diputación. A Xunta non existe. A Xunta non debe ter área de deportes, non debe ter nada, non? E, curiosamente, como falei antes tamén do Burela, e aquí hai 3, 4, 5 e eu 6 diputados mariñáns, sabemos o problema gordísimo que lle pode xurdir ao Burela Fútbol Sala na próxima temporada, porque este ano perdeu nos últimos minutos, pero pode ascender. E necesitaríase, pois, un pabellón na comarca da Mariña, 80.000 persoas, concretamente en Burela, porque é no sitio máis céntrico e porque é onde está radicado, pois, un deporte de moda como é o fútbol sala, que move moitísima xente e que é un club que ten na máxima categoría un equipo que é o equipo femenino, e que agardemos que volva dentro de pouco tamén o masculino. Pero, bueno, non van a debatir esa moción porque dicen que se van ir. Eu diríais que se quedaran e que tomáramos un acordo ao respecto de facer un novo pabellón de deportes en Lugo e outro na Mariña. Se aceptan a invitación, pois eu pensaba faceríase esa emenda, obviamente instando a Xunta de Galicia. Obviamente, non vai facer o Concello de Burela nin o Concello de Lugo, nin a Diputación solos. Eu creo que a Xunta de Galicia algún carto debe ter, me parece. Sí, sí. 3 minutos o vocero do Goberno. Perdón, moi brevemente, quixera dicir que efectivamente agradezo ese apoio unánime. Oxalá, pois, todas as cuestións que se batiran neste pleno, pois, tuveran esa unanimidade. Entendo que é un tema que nos une a todos, é un tema que, a verdade, é que o impulso, pois, lle deu quen lle deu, e se lle deu deste goberno, que non se tiña feito nada, e que cando se fala do resto de equipos, cando se fala do resto de clubes que conforman parte deste acordo, desta concesión de manial, pois, bueno, a todo momento non se tiña feito nada parecido. Creo que este é un paso importantísimo que quixera agradecer a implicación de todos os servicios desta institución que traballaron arreo durante este mes, porque non é algo habitual, non é algo que ao millor se fixera por as particularidades ou por as peculiaridades desta concesión, e quero agradecer persoalmente o esforzo realizado por todos eles, non? Ademais, bueno, dicir que, efectivamente, que se trata dun paso importante para o Club Baloncesto Breogán, pero para tamén o resto de clubes, porque a palabra blindar a toda agora estaba un pouco no aire, cos acordos que facíamos de cesión, eran simples acordos nos que se lle concedían ou se lle cedían os espacios dunha maneira determinada. Ahora, tratamos de buscar un equilibrio con todos eses clubes, tratamos de demostrar o noso apoio a todos esos clubes. Somos a Diputación que máis inviste en deporte e en aras de todo isto, como ainda teño unha segunda intervención, en aras de transparencia e de que toda a xente, todos os clubes, é o que lles propoño a todos os grupos, a súa conformidade para publicar un pouco este acordo, en aras da transparencia, de que todo o mundo teña acceso ao documento, poidan ver, creo que non hai ningún millor exercicio de transparencia que incluso darlle unha certa publicidade á concesión de manial, o documento definitivo do que formen parte, no que doulle a miña palabra, que se van incluir esas pequenas modificacións, e lles propoño iso, lles propoño que se lle dé publicidade para que todo o mundo poda ver o que se está a facer, o que se propón,
sobre todo que estén tranquilos, porque é unha das cousas que sei que lles preocupa aos clubes, preocupaballes este documento por o tema do respeto aos seus dereitos, pero creo que vai quedar sobradamente recoñecido. Entón, a miña proposta é esa, que espero atendan o resto de grupos. 3 minutos. Home, moi brevemente, e tamén con máis absoluto respeto e aprecio, que poña deberes en infraestructuras deportivas cando o Bloque Nacionalista Galego xestionou nos últimos 9 anos deportes nesta provincia co seu correspondente orzamento é dende logo, claro signo dunha osadía. Pero que pois ainda encima remate botándolle a culpa á Xunta xa é por sistema, vamos, quedar no descrédito. Eu, si quere, digo o diñeiro que xestionou o Bloque Nacionalista Galego nos últimos 9 anos en deportes. E podría incluso enumerar algunha cousa que o Breogán, como clube, non merece, pero, dende logo, que vostede, sabendo que sabe, e sabendo, ademais, que eu o sei, como mínimo, digo yo mismo que lle dixen o vicepresidente que, cando hai acordo, non saque a bailar nin provoque debates políticos no que vostede en deportes teno absolutamente perdido, na parte especialmente de xestión. Por respeto ao Breogán e a todos os clubes que citei, hasta aí debo ler. En todo caso, este grupo vai a retirar as mocións da orden do día, como propoñente que é, porque indudablemente non vai aproveitar a ausencia para que estas sexan rechazadas. E solamente serán rechazadas cando teñan ocasión de votar os 25 deputados. Por conseguinte, terá ocasión de facer as súas aportacións na seguinte sesión plenaria e terá ocasión de apoiar a nosa proposta para que Lugo, cidade e provincia, reforce as infraestructuras deportivas. Agardo que, en aplicación do artigo 97 do Reglamento Orgánico de Funcionamento desta institución e do 83 estatal, requira a maioría absoluta que se precisa para disolver su plusa, porque isto xa empeza a ser absolutamente delictivo. Entón, agardo que seña así. Se non é así, pois este grupo tomará as medidas que teña que tomar. En todo caso, en este punto, e sendo a última intervención desta sesión plenaria, anunciamos o voto favorable, constará en acta, aínda que non se documentou neste articulado, estas aportacións que fixo este grupo e que acolleu o deputado correspondente, e agardo que teña o apoio e esa mesma unanimidade no reforzo do que, sin duda, calquera persoa que poidera ter unha conversa cos clubes deportivos desta cidade, hai dúas reivindicacións moi comuns, constantes e sin ningunha discrepancia. Unha necesidade de máis infraestructuras e un regulamento de uso, non? Iso era as reivindicacións claras. Sei que se trasladaron a esta institución en múltiples ocasións e este escenario de entendemento que deu lugar a esta cesión pode invitarnos, ou se cadra é o momento adecuado, para abordar compromisos con todos eles dunha maneira unánime, seria e responsable. Seguimos traballando e que o Breogán nos siga ilustrando con moitos éxitos deportivos na vindeira campaña. 3 minutos o vocero do BNG. Sí, para refrescarlle a memoria a portavoz do Partido Popular. Dicen que se reuniron co conxunto dos clubes da provincia. Eu tuve-me reunindo durante moitos anos. Creo que me quedan moi poucos clubes cos que reunirme. Creo que me quedan poucos pabellóns de deporte, non sei se un ou dous, donde non estivera. Non sei se fixeron ese percorrido. Eu non sei se nesas reunións non lle dixeron que desde o ano 2009 non hai ningunha sola inversión en Lugo, agás as que fixo a Deputación Provincial. Non sei se dixeron eso. Non sei se dixeron que laminaron a concurrencia competitiva da Xunta do ano 2010 e a do 2013.
2 anos atrasados. O sea, a Xunta débelle aos clubes da provincia de Lugo 2 anos de morosidade. Non lles dixeron que fixemos o módulo de atletismo? Non llo dixeron. Que costou máis de 1 millón de euros que os fixo esta Diputación. A Xunta fixo unha pista de atletismo coberta para Baltar, en Ourense. Con todos os respectos para a xente de Ourense, que non dudo que a merezan, pero o deporte lucense sí que a merecía. 2,5 millóns de euros, para que teña contento o señor Baltar. Alo vai. Esa é a política do Partido Popular. Non lles dixeron que arranxamos a escola de piragüismo e a puxemos a funcionar? Tampouco. Non lle dixeron, non se deberon reunir cos clubes de piragüismo. Non lle dixeron que tiñamos unha liña para concellos durante todos eses anos para mantenimento das instalacións, para comprar equipamento para as instalacións, para gasto corrente das instalacións. Non lle lo dixeron tampouco. Non lle dixeron que fixemos campos de erva artificial en toda a provincia porque só los había en Lugo cidade. En toda a provincia, tanto desde a área de deportes como desde a presidencia. Se fixeron para que puderan xogar montóns de rapaces e de rapaces. E non lle dixeron tamén que levamos ao Parlamento, cando era Cosme Pombo parlamentario no último mandato, unha proposta a que o PP lle votou en contra, que era facer un pabellón en Lugo. Tampouco lle dixeron eso. Home, desde logo, bueno, nada máis. Vou despedila porque usted xa se vai contentiña, que vai cos petos cheos. Foi o que veo hoxe aquí, a saquear, ni máis ni menos. Eso sí que é unha falta de respeto. Eso sí que é unha falta de respeto. Por favor, non entren neses comentarios. Pero bueno, reconozco que está enfadado, non lle deu de muras. Eso sí que é unha falta de respeto. Debería de retiralo. Por favor. Debería de retiralo. Porque eso sí que é para expulsalo. Vamos a estar tranquilos, porque senón vamos a acabar dous. Vamos a xogar o partido con 9 ou 10. Un minuto para rematar o cerdo do goberno. Bueno, eu creo que non vamos a perder a perspectiva. Está moi ben que se apoyen este tipo de iniciativas que salgan por unanimidade. Entendo que todos os grupos están de acordo en que se faga público o acordo, pero tamén as cousas tamén hai que decilas. E no tema de deporte, eu non sei se o Partido Popular saquea ou a que se dedica, pero o que é certo é que é lamentable a aportación que fai o deporte nesta provincia, en Galicia en xeral. Saben canto reduciron o orzamento de que dende o ano 2008, dende que o bipartito gobernaba na Xunta de Galicia e agora Feijóo, pois case un 50%, dos 41 millóns de euros aos 22 millóns de euros. Con 22 millóns de euros en deporte pouco se pode facer. Ata altos cargos da Xunta de Galicia din falen co señor Feijóo a ver se ablandan un pouco e colle un pouco de preocupación por isto do deporte. E é certo, porque a propia secretaria xeral para o deporte xa non sabe que decirlle o señor Feijóo para que as cousas cambien. E a min a verdad que sinto un pouco de lástima porque sei que é unha muller que ten vontade, cree nesto deporte, a ver se vostedes poden facer algo. E cando falan tan alegremente dun pabillón, estamos de acordo que necesitamos ter instalacións deportivas, pero non lle só en Lugo. En Burela sabe canto ofrecía a Xunta de Galicia para construir un novo pabillón? 50.000 euros. Eso non dá nin para poñer o váter, nin os lavabos do pabillón. É lamentable. Pois subiron a 120, pero apareceu un compromiso, volveron a baixar a 50. Con esas premisas é moi difícil ir. E insisto, que pasa? Vai todo para Ourense ou que pasa? O sea, será porque a secretaria xa pode deporte por ali ou porque está a Baltar ou non sei por qué. Pabellón dos Remedios, 1 millón de euros. Hai nada, hai 2 ou 3 semanas que fan o anuncio. Pista polideportivas por Ourense, 3 millóns e pico. Bueno, pois ao mellor o que tiñan que... Eu xa sei que a veces teñen algo de amnesia, pero que eso é importante facelo. É dicir, pelexar por o deporte como por calquer outro tipo de política exixe compromiso por a súa parte e non olvidarse. Ou non se acordan vostedes, é que eu creo que non se enteran os seus compañeros de Lugo, non lle pasaron ben este tema, de verdade, porque a nós se nos pode cuestionar de que, pero as nosas instalacións sempre estuveron nun estado aceptable. Vostedes, a través da Consellería de Educación, teñen instalacións que teñen competencia de manter nesta cidade e están que dan vergoña. Outro día había nenos manifestándose por o estado das instalacións que vostedes manteñen. O mellor o que teñen que empezar a facer é preocuparse por vostedes, que a Xunta invista de verdade en deporte e deixarnos destas milongadas e destas tonterías de vamos a soltar unha moción
pero la Xunta de Galicia non tiene nada que ver. A Xunta de Galicia que ten competencia en materia de deporte. Faltando contas, o ano pasado, segunda Diputación investiu 6,9 millóns de euros, dos cales 2,1 eran en infraestructuras deportivas. Non lles interesa o debate. Eran infraestructuras deportivas. Presidente, estamos unha cesión ao Breogán, non tratando a moción do PP. Non lles interesa o debate, señor Armesto. Non lles interesa escutar a realidade. Un momento, por favor. Estámonos indo todos. Empezou o BNG, seguiu o PP e agora usted. Creo que limitarse un pouco ao tema do que estamos a falar, que non é precisamente o de deportes, iso debatirase outro día, creo que tamén é importante. Así que nada, unha vez debatida pasamos a... Creo que hai unanimidade no tema da cesión, entendo así, e acabamos o tema. Sétimo punto. Solicitamos a retirada das nosas mocións, concretamente... Xa non está a orden do día. Sí, concretamente nos puntos 10 e 11, no relativo aos asuntos de urxencia, especialmente facendo fincapé no que é a disolución dunha entidade que depende desta institución, este grupo solicita, se o secretario o ten a ben, que consten acta estas dúas advertencias dos dous artigos, 97 e 83, e de que prospere sen a maioría absoluta a urxencia, impugnará este acordo nos tribunais. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista para evitar os recortes do PAC a través da reforma do marco financeiro plurianual europeo. 6 minutos o voceo do Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Disculpen pola voz que non me axuda hoxe. Precisamente, o Grupo Provincial Socialista está preocupado por un escenario futuro que se nos presenta que é de unha infradotación das políticas da política agraria común respecto do actual. E iso é moi preocupante para unha provincia na que hai nada máis e nada menos que 12.000 perceptores das axudas da PAC. Durante as dúas últimas décadas, Galicia e España teñen manifestado un gran desenvolvemento dende o punto de vista económico das infraestructuras ou da cohesión gracias aos recursos provintes de Europa. A saída do Reino Unido da Unión Europea provoca unha alteración importante no orzamento comunitario para o vindeiro período de programación 2020-2027, no que, sobre todo os galegos, corremos o risco de deixar de ser receptores ou ver minorada a nosa participación en estes recursos por razóns obvias. Presentado o borrador do marco financeiro por parte da Comisión Europea, onde vemos que figura un recorte de entre o 13% e o 16% na política agraria común e en torno ao 10% dos fondos para a cohesión. Isto suporía que os nosos agricultores e gandeiros verían reducidos os seus recursos cando en Galicia, e sobre todo na provincia de Lugo, xa temos importantes problemas nestes sectores, como, por exemplo, o crónico do prezo do leite para manter a competitividade e a viabilidade das explotacións. Pensar que a PAC foi creada, foi posta en marcha, entre outros, co obxectivo de garantir a produción suficiente de recursos alimentarios a unha humanidade cada vez demandante de maior número de produtos procedentes do agro, unha humanidade cada vez con maiores tasas de consumo. E para garantir esa produción que alimentase a humanidade, había que facer rentable, había que facer viable a actividade agrícola naqueles territorios nos que é factible a mesma. Esa é a razón de ser e eso
é o que está en risco se no seguinte período pois non somos capaces de achegar as axudas suficientes para os nosos gandeiros e gandeiras. Eso significa que no segundo piar da PAC necesitamos un investimento que ten que vir de man do Goberno Central e un investimento que ten que vir de man da Xunta de Galicia para manter alo menos o financiamento necesario, o financiamento como ata o de agora. É o que pedimos dende esta moción do Grupo Provincial Socialista, alertar a Xunta e o Goberno Central de que para que planifiquen como achegar máis fondos á política agraria común de xeito pois que seamos capaces de evitar os recortes que se van a producir na PAC se este marco financiero non cambia. É unha cuestión de prever e non ter despois que solucionar ou, no peor dos casos, lamentar. Este é o planteamento que fai o Grupo Provincial Socialista a corporación para que se postule sobre o mesmo. 6 minutos o vocero do BNG. Sí, coincidimos na exposición feita e tamén nos puntos de acordo. Para nós non é novo, desde hai moitos anos, desde que se ven aplicando a política agraria común, que aunque parece mentira, hai casi prácticamente 40 anos, que produciu esa aplicación da política agraria común, produciu desequilibrios territoriales, enriquecemento dunhos poucos, concentración en maus de dúas empresas que especulan e queren controlar a produción agraria. E, efectivamente, agora viña dicindo en días pasados Jean-Claude Juncker, o comisario máis o comisario de Orzamentos, que po ano 2020 e 2027 había que fazer arranxos contables, ou seña, había que seguir recortando. Desde o BNG, o que non vamos a permitir é que se reduzan as políticas de apoio aos sectores productivos, a agricultura e tamén a pesca. Recordar que hai un orzamento de 1,3 billóns de euros para o ano 2020-2027, que venen sendo uns 185.000 millóns de euros ao ano, e nese recorte correspondería a PAC recortar un 20% e as políticas de cohesión un 7%, co cal, desde logo, que en Galicia iba a salir moi prexudicada, non só na agricultura, senón tamén na pesca. Está aí o tema do Brexit, desde o BNG sempre o dixemos, así o dixo a nosa diputada Ana Miranda, que a saída do Reino Unido da Unión Europea iba a supoñer unha diferencia de 14.000 millóns de euros que había que restar, e o que non queremos é que non se compense recortando fondos en agricultura. Nada máis pola nosa parte. 3 minutos o vocero do BNG, do PSOE. É excusado seguir co... Entón hai unanimidade. O octavo punto. O octavo está retirado, non? Noveno, pasamos. Noveno, entonces. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Deputación de Lugo proceda a restaurar a casona do Incio neste mesmo ano 2018, conservando a súa estrutura actual. Seis minutos o portavoz do BNG. A ver, que sempre hai cousas inesperadas nestes plenos, entón parece que queda un poquillo fora de xogo ás veces, non? Bien, aquí trátase de traer unha moción para que seña restaurada a que se chama a casona do Incio, non? Eu creo que convén facer despois un pouco de historia, pero primeiro como se chegou a traer isto hoxe concretamente, non? Fai así algo como, canto tempo hai? Un mes ou un mes e medio, convocousenos en Suplus a unha reunión os grupos políticos do
da Diputación, así como os grupos políticos do Incio, para falarnos do proxecto que tiñan para levar a gastar 250.000 euros. Eles chamábanlle rehabilitar, non? A casona do Incio, cando realmente a proposta era derrubala, tirala, arrasar todo o que é o solar. Nós entendemos, eu polo menos entendín, que non só se pretendía tirar a propia casona, senón tamén tirar todos os edificios anexos, non? Que para min teñen tanto valor, ou máis se cabe, co propio edificio principal, non? Pois tirar con todo e logo facer unha copia desa edificación, unha copia, sí, máis ou menos que tuvera a mesma imaxe que a que ten agora, solamente que desviada uns metros para atrás, non? Incluso se facía unha argumentación de que había que desviala para atrás porque se metía na acera, entón se impedía tal, eu non sei, o Concello do Incio debe ter unha afluencia de tráfico masiva para que o que ocupa a casona non deixe aparcar ali os coches e haxa problemas de aparcamento no Incio, non? Que é unha broma porque, por desgracia, un Concello que chegou a ter máis de 8.000 habitantes, creo que hoxe non chega aos 2.000, e que me corrixan as veciñas e veciño que hai aquí hoxe, non penso que ten 1.000 e pico habitantes, cando, insisto, chegou a ter 8.000. Eu pareceme que rehabilitando a edificación no lugar que está hoxe, que non influye para nada o tráfico daquela estrada e, por suposto, non impide que haxa donde aparcar máis que suficiente para no que é na vila, sin ter que derribar un edificio tan emblemático e coa historia que ten esta casa. Co cal, unha das primeiras propostas que queremos deixar patente aquí é que a postura do BNG vai ser aquí, no Concello do Incio, onde faga falta, que se proceda a rehabilitar a edificación existente, respetando a súa estrutura e nada de derrubala. Pero que máis? Hai xa máis de 10 anos, cando a Diputación, e insisto no de a Diputación, procedeu á súa expropiación, non era unha expropiación orientada ao derribo da edificación, todo o contrario, era unha expropiación orientada a rehabilitar o edificio, co cal non ten moito sentido que agora se pretenda, eu creo que por unha simple cuestión económica e, unha vez máis, por este lío, este embolado que xa desisto de explicarlo ás veciñas e veciños porque ninguén o entende, este enfrentamento que hai entre unha parte da Diputación que é Suplusa e a propia Diputación, pois que se intenta facer ese traballo con 250.000 euros asignados, cuestión que asumimos, que pensamos que non é suficiente, non? En todo caso, aquí a clave, o importante é que o traballo se faga. A proposta do BNG vai encamiñada a que 10 anos despois se proceda a rehabilitar, cando menos consolidar a estrutura que hai agora para que non siga a súa destrucción e faga que non faga. Incluso nós, se se lee con atención a proposta, queremos que a Diputación colla o timón. Logo, que non faga, que non leva a cabo ou a forma de facelo non nos preocupa en absoluto. É dicir, bueno, se nos pode preocupar cando tiñamos a proposta, pero creo que corresponde ao Goberno da Diputación decidir como fai. Daí ven o segundo punto, onde dicimos, ou pedimos, ou solicitamos que se aprobe que a Diputación use todos os recursos ao seu alcance para facer o traballo, porque o importante é que se faga, que o faga a Diputación directamente, que o pase a Suplusa, que cree outro ente propio, que é nos igual. O que é importante neste caso é que a obra se faga, que o edificio se rehabilite e se poñan os recursos suficientes para facelo. Fágase que non faga. Por iso, a emenda que presenta o Partido Socialista, que nos parece correcta, e non lle vemos problema, pero non lle vemos problema como engádega. É dicir, unha vez que a Diputación colle o timón do asunto, que decida facelo como considera oportuno. Ese é o problema dela. O que non podemos é sustituir unha pola outra porque nin hai prazos, nin hai compromisos serios, nin nada diso. E iso xa levamos 10 anos con esa filosofía. Co cal, nós, se acepta, neste caso, o Grupo Socialista, engadir a súa proposta como máis puntos de acordo, non hai ningún problema, non temos ningún inconveniente porque é perfectamente coherente e compatible ca nosa proposta, pero, insisto, o fundamental é que se faga, por este caso, como quen pon o diñeiro o estima oportuno, que é o Goberno da Diputación. E de verdade, se Suplusa seguira, inda que siga como está, bueno, ou de outra maneira, e se o Goberno decide que o faga Suplusa, pois nós tampouco nos vamos a opoñer, porque a prioridade, o objetivo é que se faga o traballo. Agora, se o Goberno considera que debe facelo directamente desde a Diputación, pois tamén perfecto, e dadas as circunstancias, posiblemente, incluso fora mellor. Pero, bueno, xa é outra cuestión. Logo,
hai tamén algún matiz no caso de que se manteña a teima por parte de Suplusa de levar isto adiante. Claro, aquí hai preguntas que creo que nos temos que facer. É dicir, unha encomenda que puido facer a Diputación hai 10 anos e non se executou, sigue estando vixente esa encomenda para que poida facer Suplusa. Oxe, nós temos as nosas dúbidas e así e nos trasladamos neste caso ao señor secretario, non temos as nosas dúbidas. Unha encomenda que empezaría agora realmente pode facelo un ente propio da Diputación sin ter medios propios para poder executalo tal como está ali neste momento. Tamén temos as nosas dúbidas. Daí ven tamén en parte esta moción. O que non queremos baixo un concepto é que por culpa destas dúbidas xurídicas que pode haber, por culpa destas discrepancias, unha vez máis quede a casa sin rehabilitar. E unha vez máis os veciños e veciñas do Incio vexan como sigue caendo a pedazos a construción sin que se faga nada. Pois hai que poñerlle punto final a eso e que se tomen as medidas oportunas para levála a cabo sin ningún outro matiz, por así dicirlo. Eu pediríalle de verdad ao Grupo Socialista neste caso que sumen a súa enmenda, con moito gusto a aceptamos, porque non temos ningún problema con ela, pero que se sume a nosa proposta que é a que vai exixir, non, que se faga xa agora algún paso concreto para levar isto adiante. Seis minutos o Partido Socialista. Moitas gracias, señor vicepresidente. Aproveito tamén saudar aos veciños e veciñas que están aquí preocupándose pois por este asunto que para nada é irrelevante, pese a que haxa un número importante de diputados da corporación que se inhiben de poder debatir e trasladar a súa postura á veciñanza e á cidadanía en xeral sobre este asunto. É importante que acudan e que sigan os plenos para coñecer de primeira man, sin necesidade de que lle lo conten, como conta algunhas veces as cousas, por exemplo, a Televisión de Galicia, que é o que pasa nos plenos da Diputación de Lugo. A Casona do Incio ten que ser un proxecto de recuperación patrimonial fundamental non só para o Incio, senón para a comarca e tamén para a provincia. É verdade que dende ese ano 2006, no que o Partido Popular fixo un mal parto, e dos malos partos veñen as criaturas que despois nos costa sacar adiante, ese foi o problema, de que, como sempre, deron a vía máis retorcida para poder facer unha cuestión. E atopámonos en que un ben que é dos veciños e das veciñas do Incio, o seu concello pouco máis pode que opinar sobre o ben que é dos veciños e veciñas do Incio. Por que? Porque se decidiu que fose expropiado, que fose adquirido con fondos públicos por unha sociedade mercantil, dependente da Deputación, pero unha sociedade mercantil. E hoxe o propietario ou propietaria da Casona do Incio é Suplusa. É Suplusa que foi creada e debería ter unha actitude de consecución, de impulso, de desarrollo, desenvolvemento dos proxectos da Diputación, tense convertido nunha pequena Gürtel. E esa pequena Gürtel non podemos consentir que siga crecendo e moito menos á conta dos veciños do Incio. E aquí, personalmente, como voceiro do Grupo Provincial Socialista, pido disculpas polo papel que poidamos ter servido na confianza de que a dirección de Suplusa non fose polos derrateiros que vai. Pero hoxe o Partido Popular, despreocupado dos veciños do Incio e instalado na oposición permanente e no circo mediático máis que na política propositiva, consinte que isto funcione así. A vontade do Partido Socialista é sinxelísima. Primeiro, devolvamos a propiedade da Casona do Incio aos veciños do Incio. E como non lle podemos dar un título de propiedade a cada un dos veciños, deámoslle ao Concello do Incio, que é o máis sencillo. E así dispón dela como lle dé a gana. Pero non lle deamos e nos esquezamos da Casona do Incio. Deámola con un proxecto e un compromiso económico e de plazos para desenvolvelo. E para ter un proxecto, o mellor é definir pola fórmula que sea. Eu non sei se hai que facer unha consulta
cidadá ou se ten que ser nun acordo da corporación ou cal é a metodoloxía, pero que se decida o uso da casona. E en función da casona desenvolvamos o proxecto de recuperación deste edificio, porque non é o mismo recuperalo para un centro social, que para unha residencia ou centro de día, que para unha biblioteca, que para un colexio ou para viviendas. Creo que isto é evidente para todo o mundo. Definamos que uso vai a ter a casona e fagamos o proxecto para ese uso, porque ese uso vai a ter unhas especificacións en función de que sea un ou outro e contemplémolo e non empecemos a facer as obras e nos atopemos con sorpresas ou con modificacións que a nadie agradan e despois levantan as dudas que levantan. E fagámolo respetando no máximo as edificacións e as estruturas existentes da casona do Incio, que non por voluntade de alguén se derribe unha columna, se derribe un petril ou unha porta que non é necesario tirar por cuestións técnicas. Teñamos en cuenta esas cuestións técnicas, fagámolo axeitado ao ordenamento, o uso que se decida no Concello do Incio e fagamos un convenio novo claro, no que a titularidade do ben pase a ser do Concello do Incio, no que definamos o uso daquel ben inmobiliario do conxunto da casona do Incio. Fagamos o proxecto para ese uso, dotémolo económicamente con planteamientos realistas, porque podemos poñerlle 10 millóns de euros este ano para facer dali unha sede da NASA, e despois os veciños non queren unha sede da NASA e non somos capaces de executar en un ano 10 millóns de euros, porque non é ninguén capaz de executalo. Entón, fagamos as cousas con seriedade e con rigurosidade. Se o bloque está nesa senda, a mí dame igual que a emenda sea de sustitución que de engádega. O que me interesa é que desenvolvamos un proxecto serio, claro e sin equívocos para a casona do Incio, que esa é a vontade do Partido Socialista, poder facer algo ali sin trabas legais, sin trabas de outra índole, e que teamos claro, pois un centro social, e fagámoslo o proxecto, co seu salón de actos, coas súas salas, o que necesiten, o que queiran. É moi importante que a casona do Incio sea dos veciños do Incio, porque mentre sea dunha sociedade mercantil sumisa na irresponsabilidade política e administrativa, dificilmente poderán aproveitarse dela. Esa é a nosa postura, polo tanto, califique a emenda como considere, que votaremos a favor da proposta. 3 minutos. Non fai falta os 3 minutos, moi brevemente, porque estamos de acordo. É dicir, a intervención do portavoz socialista eu suscribo prácticamente no 100%. E máis, se se fixa a nosa proposta, a Deputación de Lugo procederá á restauración e posta en valor da chamada casona, sempre sin tirala. E logo, no segundo punto, empleará todos os mecanismos. Son o mecanismo que nos parece correcto. É o que propón na emenda, perfecto, para diante. A forma de facer é facer un novo convenio co Concello do Incio. Nese novo convenio, esperemos que o Concello do Incio consulte ca xente para ver que uso se lle dá, etc., vai xa incluído, pois non hai ningún problema. Eu pareceme perfecto, sumamos as dúas e sin máis deliberación. Eu suscribo todo o que dixo de pé a pá. É dicir, ojalá se puderan cargar isto a un ente propio da Diputación que funcionara ao servicio da Diputación, pero, por desgracia, neste momento ese non é o caso, que funciona por criterios completamente alleos aos intereses da Diputación e, por tanto, dos cidadáns de Lugo, en este caso, da xente do Incio. En todo caso, xa remato, reiterar que se faga un esforzo por cumprir, se agora o vamos a aprobar, por cumprir o acordo e se din pasos canto antes para que precisamente estas persoas, os veciños e veciñas do Incio, vexan que se avanza e non siga o tema paralizado, pois pasando dos 10 anos aos 12, dos 12 aos 15, etc. Hai unanimidade entonces que... Ben, o seguinte punto é o 10 a 11, que non está o Partido Popular. Se iso pedimos un receso para falar un minuto. Un receso de 5 minutos. Un receso. Aí vai o secretario. Vai preguntar ao secretario sobre a moción da disolución de Soplus. Hombre, é normal. É normal.
Sí, vamos a continuar. Décimo segundo punto. Moción do señor deputado non adscrito relativa á ordenanza de precio público a aplicar ás residencias de centros de día dependentes da Sociedade Mercantil Suplusa. Obviamente non está quen vai defender esa moción, 5 minutos o BNG ou 6 e... Non fai falta 5 minutos, nin 6 minutos. Venga, por favor. Xa me parece bastante gordo. Me parece bastante, sí. No sé. Pues por favor, retírese. Retírese. Por favor, retírese. Retírese. Vou ter que chamar os de seguridade e me parece... Sí, ya. Sí. Va siendo hora de que tengas un poco de decencia, que no tienes decencia ninguna. Eres un títere no sé de quién. Sí. Pero aplica la ley. Lo único que te pides, diputado, es que apliques la ley. Ya. Apliques la legalidad, que no lo estás haciendo. Pues por favor, rogo que se retire do pleno. Bien, vale, correcto. Vale. Por favor, retírese, se non vou chamar de seguridade. Vou chamar de seguridade, de verdad. Vou chamar de seguridade. Por favor, chamar de seguridade. Por favor, abandone o local de pleno. Vale. Por favor, abandone o local de pleno. Bueno, pues no abandone. Vale. ¿Y dónde dice la ley? Por favor, retírese de ahí. Ben. Por favor, poden levar a este señor de aí? Isto é triste. Menudo espectáculo. Lo único que haces, ni espectáculo haces. Lo que haces es una triquitonga. Veña, 5 minutos ou 6 minutos, venga. Xa non sei o que iba a dicir. En todo caso, que eu cada vez que pasan estas cousas eu non podo evitar sentirme avergonzado, sentir vergonza, e non sei, sinceramente, onde meterme xa. Como se lle explica isto á cidadanía, non? Que pasan estas cousas? Como un veciño ou unha veciña que ten que traballar como un desgraciado para poder chegar a fin de mes e poder pagar o pan, lle explicas que xente que cobra, pois neste caso, canto, 57.000 euros ou algo así, ou os demais, non? Ou cada un que cobre o que ten estipulado, pois se dediquen a facer estas cousas en canto de traballar polo ben da cidadanía, non? Me parece que é algo que é difícil de entender e ás veces se explican actitudes que teñen os cidadáns, non? Por exemplo, que cada vez coste máis pagar impostos porque ao final para que sirvan para estas cousas manda leche. Bueno, indo que íbamos, intentando retomar un pouco o fío do asunto, eu non teño nin idea, manifesto, quero que consta así en acta, se é legal, se hai que debatir a moción ou non, a verdade que non teño nin idea, non sei. Se había que retirar do orden do día, non teño nin idea. O presidente somete a debate, e, en todo caso, dicimos a postura, que é moi breve, non vou usar os 6 minutos para eso. Esta mañá, cando chegamos aquí, atopámonos
incluso lín no propio móvil, porque depois pasaron en papel desde actas, o informe do secretario conforme esta moción, que sinceramente, as notas que tiñamos nós para o debate coincidían plenamente máis ou menos co que propón o secretario. Seña esta proposta feita por deputado non escrito, seña unha proposta feita por calquer outro dos 24 diputados, unha cousa tan trascendental economicamente e politicamente para o futuro da provincia non pode chegar aquí redactado, non digo de calquer maneira, porque a redacción non ten por que estar mal, pero ten que ter, supoño, que os informes económicos precisos, os informes xurídicos adecuados e ter un procedimento de debate previo que non ten, que creo que esta proposta non tivo. Nós non vamos a valorar se a ordenanza que necesitamos ou non, para nada. Simplemente, solicitar que teña o visto bon ou o debate correspondente nas comisións oportunas, o visto bon dos técnicos que sean necesarios, e, en todo caso, cando eso seña así, valorarémola e votarémola en condicións. Hasta tanto, eu creo que procede o voto contrario á proposta esta. Insisto, sin meternos no fondo da proposta, que pudera ser que cando traiga todo ese traballo previo, burocrático, e todos os informes necesarios, etcétera, etcétera, que sí seña unha proposta aceptable, pero en principio o voto vai ser negativo hasta que eso aconteza. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Neste punto é no que se explica a actitude de todo o mundo hoxe. Quizáis estuvese incluso programado, sendo conscientes da barbaridade, da aberración que significaba presentar esta proposta como se presentou ao Pleno. E para non avergonzarse no debate da súa actitude e da súa falta de respeto á mínima norma de comportamento político e á mínima norma de procedemento administrativo dentro das institucións públicas, quizáis provocasen todo isto sabendo o que había. A política é dignidade, e a dignidade non é só a proposta que se fai de acordo. A dignidade tamén está representada na actitude de cada quen. E hoxe, lamentablemente, nunha corporación na que as minorías sempre foron respetadas, e nas que un reglamento de organización que permitiu que todos os grupos, independentemente do seu número de representantes na corporación, aprobado, por certo, cando gobernaba o Partido Socialista esta institución, tuvesen a mesma cuota de participación no Pleno a efectos de presentar iniciativas e todo o demais, non é suficiente para conter a malignidade política que teñen unha serie de diputados desta corporación. Hoxe o Partido Popular, apelando ao respeto de representación dunha minoría que non respeta as máis mínimas normas e condutas de desenvolvemento da sesión plenaria e de funcionamento das institucións, apoiou que precisamente se vulnerasen, se saltasen e non se fixese política na sesión plenaria, senón que se fixese espectáculo. Política circense, pero non efectista, porque nada significa para os veciños e veciños da provincia de Lugo. O Partido Popular que apoiou a Lei Mordaza, o Partido Popular que lle dixo a todos os cidadáns vostedes non falen de política, vostedes esteñan calados, vostedes non protestan, quere hoxe que nunha sesión plenaria na que polo menos debe imperar certo rigor máis alá da efusividade política do propio debate, sexa a norma que para eles queren que impere. Iso é o que nos teñen que ofrecer os diputados do Partido Popular, os veciños e veciñas de Lugo, o que nos teñen que ofrecer os Partido Popular, a política lucense e a Diputación Provincial de Lugo. Pois, se iso é o que nos teñen que ofrecer, fixeron ben marcharse con todo elo, porque non significa absolutamente nada para ninguén. Despois de decirlle, incluso aos traballadores desta casa, que como eles eran decisivos xogaban con eles como lles daba a gana. E hoxe lles deixaban aprobar unha modificación das súas condicións de traballo, pero outro día lles decían que non. Porque, para eso, eles podían xogar o seu antoxo coa xente. A proposta da que estamos falando, que a min non me consta que teña sido retirada
polo propoñente, conta con un informe moi claro e moi contundente da Secretaría desta institución provincial que advirte da ilegalidade que significa aprobala. Creo que iso é suficiente para soster o voto en contra. Mais alá de outros argumentos que estou seguro que vamos a ter ocasión de expoñer en esta sesión plenaria e para aquel momento mo reservo. Por eso o voto do Partido Socialista en esta ocasión vai a ser en contra da política inútil pos veciños e veciñas da provincia de Lugo, en contra das propostas que, sendo ilegais, se pretenden manter e dictaminar e aprobar polos órganos competentes na materia. E nada máis que dicir ao respecto. Entendo que, que é unanimidade, que votamos o voto en contra e xa digo non meténdonos no fondo, sino tamén xa na forma do procedimento, non? Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rechazada a emenda. 13º punto. Decimoterceiro, dar conta de informe do artículo 218 do Real Decreto Lei 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto de refundir a Lei Reguladora de Facendas Locais. Xa está, non? Segundo. 14º. Dar conta das resolucións da Presidencia que corresponden do día 2 ou 30 de abril do presente ano. E non hai máis. Rogo se preguntas, hai un rogo que vai contestar o deputado de Vías e Obras, que é relacionado á carretera de... Bien, a pregunta do Partido Popular, o rogo do Partido Popular, é con relación á carretera 0101, que presenta un desprendemento nunha zona de curva, é que ante esa situación, que é unha situación que non impide a circulación, porque prácticamente nesa carretera o tráfico é prácticamente nulo, pero si ben é necesaria esa vía de comunicación, é a nosa obrigación como Diputación manter en bon estado as vías, e, por outro lado, tamén é necesaria porque é o acceso a un parque eólico. Entonces, neste momento, deuse orden de traballar, de facer un muro de contención que vai ao redor dos 4 metros de alto pola longitud total desa zona que se afundiu, e que vai costar entre 18 e 20.000 euros. Así que ese é un tema que xa se está traballando nel e que nos próximos días, máis cedo que tarde, terá cumplida a resolución de maneira que todas as persoas que circulen por esa vía conten con unha vía axeitada para poder circular. Nada máis. Hai unha pregunta do deputado non escrito por un acordo plenario do 22 de setembro de 2016 sobre os seus dereitos. Se non se lle contesta agora, se contestará no futuro, de que va a respetar todos os dereitos que teña a dispor, non? Entón, cando este por aí xa lle contestaremos a él, no sentido de que todos os dereitos que ten recollidos na lei, si terá dereito a eles. E se non hai máis nada, levantamos a sesión.